Boa tarde a todos. Iniciamos a sesión plenaria de data 15 de xullo de 2021. Os seguintes puntos da orde de día según os asuntos da convocatoria. Primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior de data 5 de maio de 2021 e 12 datas e actas e 12 de maio de 2021. Algún tema que tratar? Sí. Como sempre hai un erro. Este Concello está, creo que é todos erros, nas erros que é acertos. Na ata do 12 do 5 non foron 6 votos a favor, foron 6 votos a favor en lugar de 7 como se pon. Xa sei que é un mero error, pero por errores destes poden pasar o que moitas veces outras cousas tremendamente peores. E creo que hai que a modificar. Vamos notas. En que sesión? Na de 12 do 5. Mire, señor Moraes, unha pregunta. O Partido Popular neste pleno pode entrar, me imagino. Ok. Que eu non sei nin se temos quórum. Es que yo non sei se tenemos quórum. Siguiente punto. Eso lo tuve que comprobar, Eso lo tuve que comprobar. No, bueno, quedará para la siguiente sesión. Podemos pasar al siguiente punto. Entiendo que quedaría aprobada la del... Quedaría aprobada la del 5 de mayo y quedaría sujeta a modificación la del 12 de mayo. La comprobación, sí. La comprobación. Vale. Sí. Punto número 2, expediente número 784/2021. Determinación dos días de festas locais do ano 2022. Bueno, xa, como ven sendo de costume, propoñemos, a proposta da comisión é poñer como días de festivos no ano 2022 o martes de Carnaval e o día de Santa Marta. Inda que o día de Santa Marta coincide neste día, en sábado decidimos en comisión facelo así. Creo que é o máis adecuado, me parece. Bueno, eu creo que o razonaste xa na comisión informativa e, bueno, pasamos a votación. Algún tema sobre este asunto? No. Ana? No. Pasamos a votación e votos a favor. Punto número 3, expediente número 383/2021. Expediente número 383/2021, nomeamento de Jardins do Malecón, Jardins Don Julio Dávila. Bueno, na miña opinión, debemos recoñecer e honrar as persoas que polo súa trayectoria son relevantes no noso municipio. Entre estas persoas atópase Don Julio Dávila, tal como queda acreditado no expediente tramitado de conformidade co establecido no regulamento municipal de honras e distincións a través de informes emitidos polo cronista oficial Don Carlos Breixo como polos técnicos municipais. Don Julio Dávila naceu en Ortigueira o 26 de agosto de 1871 e faleceu en Madrid o 12 de xuño de 1971. Polo que neste ano conmemórase o 150 aniversario do nacemento e o 50 aniversario do seu pasamento. Con este motivo, o Concello tomou a decisión de realizar varios actos na súa honra. Entre eles, unha ofrenda floral, unha exposición dedicada das súas obras que terá lugar o vindeiro mes de agosto e, por suposto, a proposta que se somete neste pleno de nomear os Xardins do Malecón e da Vila de Santa Marta de Ortigueira Xardins Julio Dávila. Don Julio emigra a Uruguai no ano 1889 e no 1893 a Buenos Aires, e inda que non regresa a España ata finais dos anos 20, sempre estivo vinculado á súa terra natal, Ortigueira. De todos é coñecida a súa labor. Foi socio fundador da Asociación Protectora da Real Academia Galega, xerme da Real Academia Galega. Escritor polígrafo
Destacou fundamentalmente no campo da xeografía, sendo a súa obra máis representativa a Geografía descriptiva da comarca de Ortigueira, onde fai un estudio pormenorizado do partido xudicial do aquel entón, incluído os actuais concellos de Cedeira, Cerdido, Mañón, Ortigueira, Cariño e As Pontes. Colaborou ca prensa ca publicación de diversos artigos no Almanaque Galego Buenos Aires, La Voz de Galicia, El Eco de Galicia e La Voz de Ortigueira. O Concello de Ortigueira recoñece públicamente a labor de don Julio Dávila, co seu nomemento de fillo predilecto nos anos 20, ratificado en 1943, comisionado ante asuntos ministeriais para defender os intereses de Ortigueira e cronista oficial deste Concello despois do falecemento no ano 1943 do primeiro cronista oficial de Ortigueira Federico Maciñeira Pardo de Lama. Froito da súa labor e compromiso con Ortigueira e co seu cargo de intermediario cos ministerios, a pesar de non ser político, consigue o ferrocarril, o Peirao e os xardíns do Malecón, además de encargarse de facer suxerencias e melloras ao proxecto do Malecón. Don Julio sempre amosou o seu cariño pola terra que o veu nacer, fixando a casa de morada no lugar de Carmona, na vivenda que sempre se coñece como Chalé de Don Julio. Por estas pequenas pinceladas da obra de Don Julio e por todos os demais méritos que constan nos informes, pensamos que esta pequena homenaxe, dándolle o seu nome a un dos seus logros, os xardíns da vila de Ortigueira, é un merecido reconhecimento a tan ilustre persoa da nosa cultura e espero o apoio de toda a corporación. Por a miña parte nada máis, as súas intervencións, señor Rego. Sí. Bueno, eu penso que desde que a Asociación Terras de Ortegal propuxera a celebración destes actos, creo se tomou conciencia de que a persona de Xulio Dávila traballou moito polo Concello de Ortigueira, entre outros moitos máis. E penso que toda a corporación coincidimos en que era hora de darlle ese reconocemento de sobra merecido polo seu traballo, constancia e amor hacia Ortigueira. Ademais, cumplíndose o 150 aniversario do seu nacemento e o 50 do seu falecemento. Eu xa fixen o mismo comentario na comisión informativa, escoitando a intervención de Carlos Freixo, cronista oficial, no que, cando se celebrou a ofrenda floral, indicábamonos a súa amistade que tiña Dávila con Federico Maciñeira e a súa pasión por Ortigueira. E como expuxo no seu informe, todos os logros e moitos dos que estamos disfrutando agora nosotros foi gracias a eles que sempre da mão estuveron os dous traballando por Ortigueira. E propuxo, xa que eran e tiñan esa amistade, pois propoñía, e eu tamén o propoño así ao grupo de goberno, porque tamén estamos en débeda con Federico Maciñeira, ainda que agora este ano é o de Xulio Dávila, que teñan a ben tamén reservar un espazo preto ao de Xulio Dávila para darlle tamén ese reconocemento a Federico Maciñeira. Ben, moitas gracias, tomamos nota do seu interés. Señora Fran? Sí, bueno, nosotros estamos tamén, por suposto, totalmente de acordo, sobre todo, cando as propostas veñen da sociedade civil, pois penso que teñen moito máis peso, moito máis valor que se a facemos os partidos políticos, non? Estamos evidentemente totalmente de acordo e tamén esperamos un pouco ao fío do que decía a señora Rego, que sea a primeira de máis recoñecementos de xente ilustre de Ortigueira, porque, bueno, é importante non esquecer nunca a nosa historia, nin sobre todo quen a fixo posible, por lo tanto espero que faigamos máis reconocimientos deste tipo. Sí, moitas gracias, tomamos nota. Señor Valentín? Gracias, señora Carlos. Nosotros estamos tamén completamente de acordo neste asunto e solamente añadir que o cronista oficial na nota dice que na casa onde naceu pois sería bon que se puxera unha placa, se pode ser, falando cos veciños e os propietarios de feita dun material noble, non? Tamén estaría ben e sería un pouquiño complemento ao que debemos tratar aquí. Gracias. Tomamos nota e se pode, sí. Ben, alguna intervención máis? Pasamos logo a votación. Votos a favor? Señora Alcalde, si me parece, Sí. solamente puntualizar con respecto al acta esta del 12 de mayo. Sí. La votación está correcta, lo que falta es contabilizar dentro de la relación de concejales a Miguel. Sí.
Entonces, si les parece, pues podemos aprobar el acta incluyendo ese corporativo. Siguiente punto, expediente número 760/2021. Modificación do orzamento municipal mediante crédito extraordinario e concargo remanente de tesorería. Como se explicou en comisión, este expediente tramítase para facer frente aos gastos inaprazables e que non teñen crédito suficiente no orzamento municipal. Trátase de liquidacións finais de obras incluídas o POS. A achega municipal ao Plan de Mellora de Camiños 2021-2022 e a adquisición de 10 camas e 5 grúas para o servicio de axuda a domicilio a demanda da traballadora social, que informa sobre a necesidade de dotar o servicio con este material. Nada máis, señor Rego. Sí. Non pensei que iba a facer esta intervención tan rápido. Eu pensaba 2 ou 3 meses máis, porque creo que está o presuposto aprobado desde mediados de abril e que nos veñan xa cunha modificación para un remanente de tesorería implica que as partidas que ten o presuposto aprobado en abril de 2021 que xa hai xa que facer é porque as partidas están sin un euro, basicamente. Isto non lle pasaba aínda co presuposto prorrogado do 17, señor Muras, aínda aguantaba un pouquinho máis hasta agosto sin modificadas. Isto é o que pasa por ter o Concello de Ortigueira a desgracia de estar gestionado polo binomio Muras-Cao. E agora os feitos me remito. Vostede, señor Muras, é concelleiro de Servicios Sociales desde o ano 2015. Quéreme dicir que ten que vir a ser a técnico de Servicios Sociales, que leva 2 meses, para dicirlle que son necesarias 10 camas articuladas e 5 grúas. E o peor de todo, que isto xa o sabía en febreiro, nas contempla vostede no presupuesto. Cando aquí a maioría dos concelleiros dixemos, dada a situación, meta todos os cartos habidos e por haber en servicios sociales. Non. E aí entendemos, era moito mellor aceptar as propostas de Primeiro Ortigueira, que era moito máis fácil. Claro, era moito máis fácil, porque conformábase, xa o dixen no pleno, conformábase con unha partida no plan xeral e a outra xa non me acordo onde era. Pero bueno, non, porque claro, se incrementamos servicios sociales, como está todo tan bollante, señor Muras, isto é vergonzoso. Quero dicir, a súa gestión na Concellería de Servicios Sociales xa se está vendo. É dicir, que non hai na partida de Servicios Sociales 13.875 euros para iso. Pero é que o peor non é iso, é que vendo o presuposto que aprobamos na partida 231.226.99, que iba a outros gastos diversos, había un importe de 53.500. Usted, se a ve, a non ser que xa na hai, que iso é o que parece indicar, que seguramente tuvo que tirar dela para pagar axudas de emerxencia social porque non tuvo ninguna na partida presupostaria. Eses 53.000 euros xa non estaban, porque se estuveran, vostede, ou a non ser que, bueno, isto mellor gestionaba o seu novo concelleiro de Facenda, facería unha modificación por decreto de alcaldía porque se tratan da mesma partida e da mesma partida. Pero vou agora á gestión, porque agora vostede, esta foi a súa gestión como servicios sociales, vale? Non hai de dúda que é moi necesaria esas camas. O que me choca e o que lle choca aos centristas é que vostede leve 6 anos e todavía aínda se enterou porque veu agora unha técnico que senón nin diso se enteraba. Pero, bueno, como non me fai moito caso, voume pasar, que me vai facer máis caso o señor concelleiro de Facenda. Voulle dar enhoraboa, señor Cao, porque, mire, o segundo semestre, con un presupuesto aprobado, vexan, señores veciños, se fai favor que enfoquen ao alcalde que non está facendo caso, pero, bueno, xa estamos acostumbrados, eu máis aínda, que xa leva uns cuantos anos máis. Sigo, non me vai interrumpir. Quero lle dar a enhoraboa ao seu concelleiro de Facenda, ao señor Cao, porque no segundo semestre do 2021 o período medio de pago asciende a 104 días. Maravilloso, señor Cao, unha boa gestión.
Si, moi boa gestión. Solo dicir que o período medio de pago en decembro, cando estaba a concelleira a señora Vázquez, eran 44 días. E esos 104 días son con un plan, con un presuposto aprobado entrando en vigor o día en abril deste ano. Pero é que non seguimos con iso. É tan boa a gestión, buenísima gestión, que teño aquí dúas facturas que me chocaron moito. É tan boa a gestión da Concellería de Facenda que na flota que ten aquí o Concello ten 2 coches de 20 anos que costan nada máis que hai que leválos a Neda, porque aquí os talleres de aquí non saben arreglar os coches de 20 anos. Entón, hai os que levar a Neda, teñen un coste de 1034 que non os vale nin os coches e outro de 543 tamén de 20 anos. Pero isto xa podría ser hasta anecdótico, pois cailles mellor a persona que está ali, que gestiona. O anecdótico é que cando un taller deste Concello tarda 7 ou 8 meses en cobrar, este de Neda tarda menos dun mes. Eso é o que quero que se queden os proveedores do Concello de Ortigueira. Por iso vostede montou en cólera cando eu dixen que os proveedores tiñan que ser responsables de non venderlle ao Concello de Ortigueira. Pois miren, págaselle antes ao Concellos de Neda, os talleres de Neda que ustedes, a non ser que sea, señor Muras, que mo dirá, que este ten a concesión para arreglar os coches de máis de 20 anos. Igual que o de Vilar do Colo, que tamén tiña a concesión pos da basura. Igual fixeron ustedes algún tipo de convenio con ese. E seguimos, porque o outro día a concelleira Ana Franco dicía que tiñamos que devolver os 10.000 euros do anticipo da pasarela de Morouzos e sabía a adjudicación, que eu tamén te teño que dicir, señora Franco, que sale a adjudicación porque vostede o dixo, senón ainda non se acordaban da pasarela, tamén yo digo, que gastamos ahora os 17.000, mas temos que devolver o anticipo da subvención de 10.000, pero que esta semana encontrámonos que temos que devolver 49.832,50 más 1.730,49 euros. Isto sí que é gestión, señor Cao, moi boa gestión, vostede está chegando ao nivel, aquel nivel que tiña o Partido Popular no ano 2012 cando nos meteu no plan de ajuste. Más ou menos, quedan uns cuantos días para cumplir con ese logro. E temos que devolver agora, pois todo. Vostede, señor Muras, que no 2015, estando eu tamén, dicíamos que non se iban gastar ninguna subvención, que non se iba a perder ninguna subvención. Desde logo, ao mellor desde o 15 hasta o 17 eu non digo que non se perderá alguna. Sí, eu digo, porque eu normalmente non teño por que mentir. Pero, señor Muras, desde o 17 é que se perderon todas. E isto sabe por que pasa? Porque vostede non ten un programa, non sabe o que vai facer dun día para outro, non sabe, non hai unha actuación, non hai. Agora resulta que neste vamos ao remanente de tesorería, que outros concellos están utilizando o remanente de tesorería, sabe para qué? Sabe para qué? Para reactivar a economía. Para que non haxa unha crisis económica como vai haber, para paliar esa crisis. Vostede non. Vostede non saleu outro día dicindo que se pagou non sei cantas axudas de subvención 1 ano e 2 meses despois de que foran aprobadas en pleno. Iso é boa gestión. Pero vostede dase conta de que o Concello de Ortigueira é o hazmerreír dos concellos da zona. Vostede dase conta. 104 días, con un presuposto aprobado en abril. Non hai ningún tipo de gestión. Pero bueno, isto foi o que dixeron os veciños. Houve posibilidade de modificalo? Sí que houve posibilidade de modificalo. Sí que houve posibilidade. Pero agora tenemos que esperar 2 anos máis, e isto vai ser insalvable. Estamos nunha situación que, por moito que diga vostede, que minte máis do que fala, que vostede fai o que non di e di o que non fai, iso é a súa política. Todo o que se ven demostrando aquí
é que vostede non está á altura de representar o Concello de Ortigueira. Non está á altura. E, por suposto, se vamos, o que lles interesa a vostede e o que lles interesou de facer un presuposto novo foi simplemente para privatizar os contratos de limpieza. Simplemente para iso. Simplemente para iso. Que agora se vamos ás dacións de conta, o único que aprobou a Xunta de Goberno foi iso, privatizar a limpieza. Iso foi o que fixeron. Por que? Convíñalles. Aquí é un pueblo e conocémonos todos. Eu sempre digo que a muller de César, además de selo honrada, ten o que parecer. E aquí, e falo sobre este binomio Muras-Cao. Muras-Cao. O señor Yáñez non lle vou dicir absolutamente nada máis que un consello, porque o aprecio. Só lle vou dar un consello. De momento está a tempo de salir coa cabeza alta de este grupo. Pénseo, como siga así usted a cómplice de esta gestión municipal deste goberno socialista, que ten de socialista o que teño eu de pija, se mo poden permitir. É un goberno murista e que non se basa nos principios, non se basa finalizou a súa intervención. Non se basa nos principios do socialismo. Moitas gracias. Ten a súa palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu vou ser moitísimo máis breve que a señora Rego. Gracias. Non esperaba menos. É verdad que temos un presuposto aprobado hai uns meses escasos. Entonces, a mí simplemente gustaríamos saber si todo isto que vai aquí nesta modificación do presuposto, si simplemente non se sabía daquela, ou si foi un despiste, ou si foi unha mala xestión do presuposto. A mí, gustaría... Señora Rego, manteña, siga. Sí, perdón, discúlpeme. Perfecto. Foi sin querer. Primeiro chamador da señora Rego. Gustaría que se me contestara eso. Continúa. Nada más. Señor Calvin. Muchas gracias, señor alcalde. Además, estamos nun momento que en Cuba tamén están pasando cousas, entonces por eso está ben que vostedes sigan. Ben, eu solamente para decir sobre este tema e para non aburrir a xente, porque nosotros o dixemos cando se aprobou o presuposto. Dixemos, agora o acaba de decir a señora Rego, lle dixemos que aquel presuposto era de corta e pega, 70.000 euros que a piscina cerrada, que quere que lle diga, se lle votamos en contra. Pero é que eu lle comentei este tema a propósito das camas e das grúas. Mire, o ano pasado xa fai máis de un ano xa. Cedeira refuerza a ayuda en el hogar con 12 grúas ortopédicas. Pois eu trouxen aquí esta mesma ofolia. E lle dixe, mire, señor alcalde, é que en outros concellos socialistas se ten en conta os servicios sociais. Vostede no presuposto non tuvo en conta nada que teña que ver con servicios sociais e agora nos encontramos que para meter esas camas necesitamos 13.000 euros porque non hai no presuposto e entonces estamos, como le vamos a decir? Pois mire, en servicios sociales estamos tan deficitarios e estamos en unha situación tan precaria que os veciños de Ortigueira sufren a súa falta de política social. Pero non é solamente iso. Ten razón a señora Rego, tuvo que vir unha traballadora social nova para dicirle é que fan falla axudas técnicas para prestarlle a xente que ten necesidades neste concello. Pero é que eu xa llo dixen fai moito tempo e non me fixo nin caso. Está ben, pero dese conta de que houve moitos dependientes do Concello de Ortigueira que non disfrutaron desto e que seguramente, ao mellor, nestes momentos, ao mellor, nin están. E se están, estarían seguramente máis deteriorados porque faltan esas axudas técnicas. Esa é a sensibilidade socialista que ten vostede. Nos está dicindo tamén outra ía, nos estamos pisando, señora Rego, solamente miran polas privatizacións, privatizan vostede todo e, aparte, perden vostedes todas as subvencións cantas son posibles. Creo que incluso esta semana venlle outra que tamén perdeu. Xa falaremos dela noutro momento. Señor Muras, eu o que lle teño que decir é que entre vostede e o señor Cao, que tampouco pode ser responsable porque leva no cargo pouco tempo e tal, pero claro, desde aquel último pleno que tiñamos 81,92 días de período medio de pago a hoxe, que temos 104 días con 91. Home, é que eu isto non entendo nada quen se encarga
dos números deste Concello. Sempre lle dixen que os equipos están para traballar e cada equipo ten que ter un especialista en un punto. Se vostede non ten especialistas no ámbito económico, pois entón pasan estas cuestións. E que vai a suceder? Pois que os señores veciños pois vamos a ter que sufrir todo isto, sobre todo quenes? Pois aqueles que traballan con nosotros, os proveedores e as persoas que fan traballos para este Concello. Ahora mismo están cobrando de media en centro 4 días, fai 2 meses eran 81. Suma e sigue. Señor Muras, para terminar, simplemente lle vou a decir unha cousa sobre este particular. Non podemos aceptar que os erros sempre sexan dos demais. O orgullo, o medo, a cobardía e a falla de empatía son os que nos levan a buscar culpables. E o victimismo non exime a ninguén das responsabilidades. Isto sabe quen o dicía, señor Muras? Isto decían os seus compañeiros da Ejecutiva do Partido Socialista a propósito de vostede. Non o dixen eu. Eu simplemente leo o que decían os seus compañeiros. Si isto pensaban os seus compañeiros de vostede, que pensaremos os demais? Moitas gracias. Moitas gracias, Valentín. Realmente lle digo que non me preocupa o que pense vostede de mí, nin uns de vostedes. Vamos a ver. O que me preocupa é o que pense o como. Eu voulle decir o seguinte. Vexo que teño moi pouquiño nivel, pero bueno, voulle contestar, se acaso, a señora Franco, que en este punto foi máis educado. Por lo menos, cando menos pide unha explicación. Este é un punto, non é que o presuposto este mal feito, nin que se gastasen os cartos do presuposto, nin que as partidas teñan cero. Esta é unha nova previsión con cargo a conta de remanente. Nós no Concello de Ortigueira temos un remanente, e o ano 2020 pechouse con un remanente líquido de 2.451.227,28 euros. Para facer uso dese remanente, hai que dicir en que. Entón, este punto é precisamente para iso. É para incorporar con cargas e remanente estes créditos para... E en que o vamos a gastar? Pois vamos a gastar en estas cousas. Entre elas, as 10 camas e 5 grúas. As 10 camas e 5 grúas é proposta do Goberno con un informe, que bueno, está tamén explicado, con un informe da traballadora social. Nós quixemos facer esta inversión con carga remanente. Se non chegan 10 camas, pois serán 20 camas ou as que se necesiten. E as grúas exactamente igual. Nós, dende logo, con carga remanente ou outra cousa, non podemos tomar unha decisión de facer unha compra de camas sin saber realmente o que se necesita. Fixose unha solicitude de información técnica a traballadora social, e a traballadora social nos dice que se necesitan en cantidad, ahora mismo, 10 camas e 5 grúas. Cando se necesite máis, pediremos máis. Non ten nada que ver co presuposto, señor Raigo, non ten nada que ver con eso. Vostede fai a súa retórica, o seu discurso... E os 104 tampouco. Señora Rego, segunda chamada, orden, a terceira chamada ten que abandonar o pleno. Quedalle unha. Logo, é o que lles quero dicir, que por parte do Goberno, asesorados pola interventora municipal, facemos o que corresponde. Para nada, esas historias que están contando vostedes do tema do presuposto nin outras cousas. Por outro lado, decirle das subvencións que se devolven, aquí solicitanse moitísimas subvencións no Concello de Ortigueira durante o ano. Hai subvencións as que lle podemos facer frente e outras non porque levan unha aportación municipal. En concreto, algunha destas que houve que devolver son subvencións do ano pasado, do ano anterior, onde houve moita implicación polo tema de COVID en outros gastos e ao mellor non se puide facer frente á parte que lle tocaba poñer ao Concello. Se non se fixo frente á parte que había ou non se podía facer ese 20% ou 25% ou que sea, pois a outra parte hai que devolvela. Témola nas contas, o único que temos que facer é reintegrala, non é outra cousa, non pasa nada. E como a esas, pois, bueno, se hai que devolver máis, devolvemos máis, e outras conseguiremos. É a operativa do Concello. O peor de todo sería non estar atento a solicitalas e que as perderamos por non solicitalas, que non é o caso. Os técnicos traballan ben, e de todas, das 100 e pico que hai, ou máis de 100, pois alguna, pois ao mellor non podemos acometela porque xa nos gustaría, pero non podemos, como calquer empresa ou como calquer cidadano. Despois, en canto ao período medio de pago, tamén 104 días, señor Valentín, claro, é moi fácil dar esa cifra e que lle escoite a Cámara, pero non ten en conta vostede que aí entra o período medio de pago tendo en conta o reconhecimento extrajudicial de crédito que se levou o pleno anterior de facturas que había metidas en este ano que corresponden ao exercicio anterior. Son datos técnicos que os veciños non teñen por que saber, pero falaremos do período medio de pago no pleno de agosto. Entón, no pleno de agosto falamos do período medio de pago. Agora dígolle que hai proveedores locales que están cobrando por debaixo dos 30 días.
e sabio perfectamente, pero bueno, é un tema que, a ver, eu non sei se os veciños lles creen ou non lles creen. Eu digo que hai, guste, non guste, cando me equivoco, tamén o digo. E non hai máis que tratar dese tema, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto número 5, moción de urxencia, moción do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira instando a limpeza do Camiño do Mar. Ana, é unha moción de Primeiro Ortigueira de introducila. É unha moción de urxencia. Primeiro temos que saber de que se trata, votar urxencia, e logo entramos no... Vale, leo ou Sí, explico? claro, Leo. sí. Vale. Fai uns días despertábamos coa nova de que a Igrexa recoñecía o Camiño do Mar como camiño de peregrinación a Compostela, o que significa que calquera que faiga a peregrinación a Santiago por este camiño poderá obter a deseada Compostela, formando parte xa da rede de camiños de peregrinación recoñecidos polo poder eclesiástico. Este éxito é froito do traballo de moita xente que durante anos loitaron por este recoñecemento. En primeiro lugar, os historiadores, como o cronista oficial do Concello de Ortigueira, don Carlos Breixo, que fixo, entre outros, os estudios correspondentes ao noso Concello. A Asociación de Amigos do Camiño do Mar, que conseguiu coa súa xestión este recoñecemento da Igrexa. Alcaldes e políticos que apostaron dende hai tempo por este camiño, e asociacións culturais e persoas anónimas que levan moitos anos percorrendo estes camiños e axudando a que este recoñecemento fora posible. É indudable a riqueza turística e cultural que este Camiño do Mar trae a todos os concellos polos que pasa, incluído, por suposto, o noso de Ortigueira. A espera de que a Xunta oficialice tamén este camiño, tal e como lle pideu o Parlamento de Galicia nos acordos do ano 2010 e no máis recente de abril deste ano de 2021, aprobado pola unanimidade de todos os partidos, e conseguir así financiación para a creación de albergues e establecementos turísticos vinculados co camiño, tócanos a cada concello poñernos a traballar para recibir a todos os peregrinos que desexen chegar a Santiago de Compostela polo Camiño do Mar. Por todo isto pedimos que se sometan a votación do Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno a que de maneira inmediata limpe, prepare e sinalice os caminos públicos por onde transcurre o Camiño do Mar no Concello de Ortigueira, tal e como se recolle nos estudios feitos polos historiadores, entre eles, como decíamos, o de don Carlos Breixo. Instar ao Goberno a publicitar nas páxinas oficiais e redes sociais do Concello este Camiño do Mar como o que é un camiño de peregrinación a Santiago de Compostela. Terceiro, instar ao Goberno a acordar xunto co resto de concellos polos que transcurre o Camiño do Mar unha forma conxunta de publicitar e traballar sobre este camiño. Cuarto, instar a Xunta de Galicia e a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo a agilizar os trámites para incluir o Camiño do Mar nas rutas xacobeas, así como en todas as accións de promoción turística, divulgación e reactivación económica ligadas á celebración do ano xacobeo 2021-2022, tal e como aprobou o Parlamento de Galicia por unanimidade o pasado 21 de abril de 2021. Quinto, dar conta de este acordo a todos os concellos polos que transcurre o Camiño do Mar: Ribadeo, Barreiros, Foz, Burela, Cervo, Xove, Viveiro, Ovicedo, Mañón, Cariño, Cedeira, Valdoviño, Narón e Neda, así como a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo. Ben, gracias, Ana. Vamos a facer a votación para incluir a urxencia. E votos a favor da urxencia? Vale, algún tema a tratar, entramos en debate. No, a mí gustaría que interviramos o resto de portavoces e despois... Sí, Isabel. Sí. Bueno, eu estou de acordo ca moción que propuxo a señora Franco, pero aparte quero dicir xa po grupo de goberno instando tamén a que señalice, además do Camiño do Mar, os distintos camiños existentes. Eu, que vivo na parroquia de Loiva, é moi boa, porque é a mellor parroquia, que vou dicir eu, pero limita con outro concello. E non se pode ver tanta diferencia entre ver unhas instalacións, unhas rutas, tanta diferencia, porque o que damos é a xente que ven de Mañón, chega a Asteiro e pasa polo Picón, é lamentable. É un estado calamitoso. Están as señales rotas. Desbrozouse a área da playa das Barrosas e quedou ali a señal ao suelo. É unha deixadez sempre brutal. Sabe que eu meto todo por registro cando vexo algún tipo de incidencia, pero é que eu non son grupo de goberno.
señor Muras. E eu creo que esa diferencia brutal que eu noto, tamén se nota ca parroquia que linda con Cerdido. Entonces, creo que tamén era ben que o Concelleiro de Turismo cas distintas asociacións, porque todos estamos de acordo en que o turismo vai ser un único motor de incentivar a economía despois de sufrir esta pandemia. Non teño máis nada que dicir. Bueno, eu o que se me gustaría é que cando fixéramos intervencións que nos remitíramos ao punto de intervención. Vale, sí, Que o perdón, resto de discúlpeme. discursos son vanos, non? Discúlpeme. Muchas gracias, señora Cari. Nosotros estamos a favor de este tema, pero lle vamos a facer algunha salvedad e é o que nos vai a tirar o voto á abstención. Cando dice vostede estamos de acordo con todo, pero fala vostede de o cronista Carlos Brixo. E eu falei con ele, non pode ser de outra maneira cando se cita directamente unha moción deste tipo, non? Entón, el o que me comenta é donde dice el en que publicación, en que páxina, en que conferencia, donde fala do camiño do mar. Por tanto, cando aclaren vostedes estes cuestións, porque nosotros non somos historiadores, para nada, xa o dixen varias veces. E máis, traemos aquí unha moción sobre o camiño para o pleno de hoxe. Non somos historiadores, nin pretendemos ser historiadores. Simplemente o que facemos é tomar a palabra dos que saben e dos que levan toda a súa vida traballando por este tema. Non 2 días, nin 4, nin se aportaron ao carro agora, non. Levan toda a vida. E os que están aquí saben, tanto Rafael Lucero como Terras do Ortegal, como o propio Carlos Breixo, que levan toda unha vida dedicada ao estudio de Camiño de Santiago por estas comarcas. Por lo tanto, cando vostedes faigan este traballo e poñan o nombre de alguén, eu lles recomendaría que ese nome este de acordo con o que vostede pone, de acordo? Non teño nada máis que decir, por resto estou de acordo con a señora Isabel Rego, todo o que sea turismo, nosotros estamos a favor do Camiño de Santiago, non pode ser de outra maneira, que se limpen os camiños, que se señalicen e todo eso, eu me imagino que vostede está neste tema tamén lle interesa, porque son turismo e ao final é inversións para aquí para Ortigueira e por tanto estará vostede de acordo e o resto hai que deixarlle o quen sabe. Eu non sei de medicina, non son médico, por tanto non me meto, eu non son historiador, simplemente recollo o que dicen os historiadores. Moitas gracias. E moitas gracias, señor Valentín. E Ana, tes que cerrar o tema. Moi ben. Bueno, primeiro gustaríame decirle ao señor Clarín que a mí non me vai a encontrar en confrontación con ningún, nin con vostede, nin con ningún veciño deste concello. A partir de aí, quero dicirlles que, bueno, lembro que sempre a señora Rego fala sempre, ademais, bueno, con razón, de que necesitamos un proxecto estratégico sobre a explotación do turismo en Ortigueira. Bueno, pois, nosotros estamos convencidos de que o mellor proxecto estratégico que existe para revitalizar ese turismo en Ortigueira é precisamente que o Camiño de Santiago pase polo noso concello, e iso xa é unha realidade da que, sin embargo, parece que ainda non somos moi conscientes, non? Vou abrir comillas para ler a aprobación do Parlamento de Galicia. Di, o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a recoñecer o carácter oficial da ruta xacobea coñecida como Camiño do Mar, que discorre polas vilas lucenses de Ribadeo, Barreiros, Foz, Burela, Cervo, Xove, Viveiro e Ovicedo, e prosegue pola provincia da Coruña, Viamañón, Cariño, Ortigueira, Cedeira, Valdoviño, Narón, Ataneda, e o inclúa en todas as accións de promoción turística, divulgación e reactivación económica ligadas á celebración do ano xacobeo 2021-2022. Quero decir que este acordo bueno, foi aprobado xa no 2010, presentado polo Partido Popular, e no 2021 presentado polo Grupo Parlamentario de Socialistas de Galicia con algunha modificación do Grupo Popular. E, por certo, este acordo está basado en estudios de historiadores, entre eles o de don Carlos Breixo. Eu, se non lle gusta o nome, sinto moito. Este acordo foi acadado no Parlamento de Galicia por segunda vez, como decía, e publicado no Boletín Oficial do Parlamento con data 22 de abril de 2021 e aprobado, insisto, pola unanimidade dos 3 partidos que conforman o Parlamento.
E o que para os partidos do Parlamento é unha unanimidade, pois aquí, polo visto no noso Concello, parece como que a cousa non vai con nós. Deberíamos ser os primeiros en publicitar a noticia do recoñecemento do Camiño do Mar por parte da Igrexa, e, sin embargo, pois parece que nin o alcalde nin a ninguén do goberno lles parece unha noticia con suficiente interés como para poñela nas redes sociais do Concello de Ortigueira. Sin embargo, hai outros concellos que actúan de outra maneira. Vou expoñer o exemplo do Concello de Viveiro, presidido polo Partido Socialista tamén. Na súa página web, cando buscamos Camiño do Mar, aparecen varias noticias. Unha delas, por exemplo, 14 de setembro, o Concello de Viveiro impulsa a promoción do Camiño do Mar e pedirá ao novo responsable de turismo da Xunta, Alfonso Rueda, que agilice as xestións para a súa oficialización como ruta xacobea. O 28 de setembro, a alcaldesa de Viveiro reunirase coa directora xeral de Patrimonio Cultural para agilizar a oficialización do Camiño do Mar. O 24 de marzo, a alcaldesa de Viveiro insiste na petición dunha reunión coa Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para avanzar na oficialización do Camiño do Mar. 31 de maio, o Concello de Viveiro realiza unha actividade cos centros educativos para impulsar a oficialización do Camiño do Mar. 17 de xuño, o Concello de Viveiro reúnese coa Asociación Amigos do Mar para avanzar nos detalles da ruta tras o seu recoñecemento por parte da Igrexa. E no Concello de Ortigueira, que fixemos? Pois, en novembro, nosotros, o Partido Primeiro Ortigueira, presentaba unha moción para agilizar a oficialización por parte da Xunta. Nos gustaría que nos dixera que se fixo sobre esta moción, que se fixo para conseguir esta oficialización, porque, dende logo, públicamente, non temos noticia de que se fixera nada e non sabemos se é que non interesa ou se é que non lles parece suficientemente importante formar parte dos camiños de peregrinación a Santiago. Decía o presidente da Asociación de Amigos do Camiño do Mar que todavía non somos conscientes de que hai meses que non tiñamos nada e hoxe temos un camiño de Santiago percorrendo o noso Concello de Ortigueira. Por iso mesmo, porque xa o temos, presentamos esta moción, porque o camiño xa está recoñecido por parte da Igrexa e porque xa poden aparecer peregrinos e podemos e debemos empezar a traballar. Pedimos que se limpe e que se sinalice. Aquí non fai falta inversións millonarias. E máis, ten moita xente neste Concello disposta a botar unha man para decirles por onde pasa o camiño e onde é necesario esa sinalización. Hai que poñer flechas amarillas, non fai falta máis inversión que esa. Nos mesmos estuvemos percorrendo as etapas que ten este camiño dende a Ponte do Porto no Vicedo ata Cedeira, xunto co presidente da Asociación de Amigos do Camiño do Mar, e tamén eu quero agradecer personalmente coa axuda inestimable de Loli Rubido, da empresa Roteiros, que é perfectamente coñecedora deste camiño. O Camiño do Mar, nós non temos ninguna dúda de que vai a ser o futuro do turismo no Concello de Ortigueira. Un turismo, ademais, de calidade, de xente que percorre outros camiños e que se quede abraiada cos nosos paisaxes, coa nosa ría, cos nosos acantilados, cos ríos, cos lugares que percorren o Camiño do Mar ao seu paso por Ortigueira. Vai a ser, sin duda, un altavoz de todos os que veñen e falen cos seus amigos, coas súas familias, do fermoso de Ortigueira e do fermoso das súas parroquias. E vai a ser, sin duda, o xerme de que veñan turistas e visitantes durante todo o ano e o impulso definitivo á inversión, as inversións en equipamentos turísticos no noso Concello. Todo isto pode ser agora, pode ser xa, se o goberno se move e actúa para agilizar todas estas cousas. Ou, en todo caso, será máis adiante, cando entre outro goberno que si se xa consciente da importancia deste camiño e do seu recoñecemento. Honestamente, eu pídolles aos membros do goberno, aos que están xa agora, que non esperen, que se poñan a traballar xa e que teñan ilusión por este camiño e por todo o que pode traer este camiño e toda esta xente ao noso Concello e para toda a comarca. Como decíamos, o turismo vai a ser o que nos quite desta crise económica na que estamos inmersos. E todo isto deberíamos traballalo todos xuntos, deberíamos aparcar esas diferencias tan, para o meu gusto, tan pequenas. Deberíamos traballar todos xuntos nesto. Eu pídolles ao Partido Popular que apoie esta moción, pídolle a centristas e pídolle a PSOE, porque ademais constame que hai asociacións e veciños moi interesados en que isto saia adiante e que son conscientes de que
a única maneira de facer do camiño a mellor oportunidade de presente e de futuro para a Ortigueira é precisamente apoiándolo entre todos, non? Por iso, pois, repito, non quero ser pesada, pero pido non só a aprobación desta moción, gustaríame a aprobación por unanimidade, senón pois, comenzar a traballar xa de feito na limpeza e na sinalización do camiño e pedir entre todos, xunto co resto de concellos, pois o que pedían os grupos do Parlamento de Galicia, que é o recoñecemento do carácter oficial desta ruta xacobea por parte da Xunta. Nada máis. Ben, moitas gracias. Bueno, simplemente antes da votación, aclarar un tema. E no señor Rego, no tema de señalización, de loiga e todo eso, sabe perfectamente que o camiño estaba seleccionado, toda a ruta da costa, o camiño. As señais é un tema de concienciación de que non seja só o goberno, senón todos os concelleiros, a hora de falar cos veciños e concienciar, non quero dicir que fosen os veciños os que fixeron isto, pero si é ben que se halla no pleno que as señais todas prácticamente entre Loiba e Ladrido, cando menos, foron casi todas cortadas. Todas cortadas a ras de terra, tiradas e destrozadas. Logo, aproveito, señor Rego, non ten a palabra, disculpe o tema, xa o seu momento de intervención, ahora é o meu. No, pero están ali. Señora Rego... Perdón, discúlpeme. Correcto. Logo dicirles que tamén hai outra asociación que se fixo, tamén que a señalización, seguiremos, non quero dicir que estén rotas, tiradas ou tiradas á ría, que xo deixamos así. Volveremos outra vez con outra segunda inversión, pero sí é importante públicamente, non só nosotros, pero transmitilo todos, que se conserven os recursos que temos no Concello. Eu non sei por que se cortaron, con a motosserra, se tumbaron, se tiraron ao mar, non entendo, non sei por qué, pero así se fixo, volveremos outra vez a facelo, pero sí, eu creo que é un bien para, como di a señora Ana Franco, que é un bien para todos. Despois, por outro lado, señora Ana Franco, o noso voto vai ser a favor, estamos moi a favor desta moción, moi a favor de Camiña Costa, nós temos os recursos que temos, vamos ao paso que podemos, non quere dicir que non teñamos intención, por a súa parte non perdemos o fío do pleno, non sabemos que unha moción que é unha declaración de intencións, a súa declaración de intencións, non é un punto de aclaración de que por que o goberno si o goberno non, nós temos toda a vontade de que se poña en valor este ben, xa falamos moitas veces, non? Vamos ao paso que podemos ir, somos que somos e vamos ao paso que podemos ir. Que a señora alcaldesa de Viveiro teña máis agenda, non o sei, pero non quero dicir que o Concello de Ortigueira non este interesado en eso. Sempre estivemos a favor das mocións de primeira Ortigueira en este sentido e seguiremos estando porque sabemos que ben para todos. Pero, dentro do seu punto de vista, como declaración de intención está ben e como presión ao goberno tamén está ben. Ten entenda tamén o ano que levamos, o ano anterior como foi, e nós, claro, que seguiremos intentando facer o mellor posible. Estamos en contacto con a empresa Roteiros, que é daqui da Ortigueira. Este ano fixeron moitas máis rutas que facíamos anos anteriores, colaboramos no tema de limpeza según podemos, e o resto, está ben, cara a galería está ben, pero o que sería mal sería que por a nosa parte non houbera predisposición hacia eso. Sempre que dixemos que sí, que nos interesa. Bueno, pasamos logo a votación e logo votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Ben, gracias a todos. E seguinte punto, é unha moción de urxencia, en este caso o Partido Popular, que interesando o recoñecemento do Dr. Don Francisco Díaz Caro Deguas. E Valentín, por favor, ten a palabra para ver a urxencia. Moitas gracias. Ya leo. Sí, ten que ler. Moción para recoñecer la labor profesional a don Francisco Díaz Caro Deguas, colocando su nombre a una calle en la parroquia de Espasán. Exposición de motivos. Haciéndonos eco de la petición realizada por numerosos vecinos de este concello, más de 200 personas nos firmaron, avalada con la argumentada exposición de motivos presentada por los mismos para colocar el nombre de calle Doctor Don Francisco Díaz Caro Deguas a una vía de Espasán,
hemos decidido solicitar al Pleno la adopción de la siguiente moción. Reconocer la labor profesional del doctor don Francisco Díaz Carrodeguas, proponiendo que su nombre sea incorporado al callejero de la parroquia de Espasante. Don Francisco, o médico do Porto, llega a Ortigueira un día del mes de junio de 1980. 40 años dedicados en cuerpo y alma a sus pacientes. Su profesión es su pasión y sus pacientes fueron siempre como parte de su familia, supeditando a su propia familia, la familia real, a las necesidades de sus pacientes. Por sus manos pasaron prácticamente casi 2 generaciones de personas. Fue el médico de familia, pediatra, geriatra, psiquiatra y consejero. Nunca se le oía una queja por cansancio, y eso que durante muchos años la dedicación era de 24 horas, durante todo el año. Pero no había centro médico de atención continuada, y cuando ese centro se creó, el señor don Francisco Díaz Carrodeguas ejerce durante unos 7 años como director del mismo. En resumen, toda su vida dedicada al cuidado de sus queridos pacientes de toda la comarca que acudían a él en busca de remedio y consejo. Por todo ello se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo: cambiar el nombre de la calle del Sol y que ésta pase a llamarse calle del doctor don Francisco Díaz Carrodeguas, en reconocimiento a su trayectoria profesional, así como su dedicación a todos los vecinos. Ortigueira, 31 de mayo de 2021. Vamos a proceder a votación de urgencia. Votos a favor de urgencia, votos en contra, abstencións. E pasamos a ronda de intervencións. Isabel. Sí. Bueno, é un pouco máis teño que engadir do que acaba de decir o señor Calvín. Todos o coñecimos. É certo que exerceu de pediatra, de médico, de psicólogo e nadie pon en dúbida, desde logo, a súa profesionalidade. Pero eu, además, añadiría a súa calidade humana e a súa vocación de servicio, sempre estando disponible a calquera hora para atender a calquera veciño. E con esas cualidades nácense, está claro. E está claro tamén que con esas cualidades naceu Francisco Díaz Carrodeguas. E que mellor sitio que o aeroporto de Espasante, onde exerceu a súa profesión e donde agora disfruta do seu tan merecido tempo libre. Non teño máis nada que decir. Ana. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu fui un compañeiro de don Francisco durante 8 anos nesta corporación. Son plenamente consciente do aprecio e do cariño que a xente, non só en Espasante, sino en todo o Concello de Garda ao Dr. Francisco Carrodeguas, que era como coñecíamos nosotros. Estamos, por suposto, totalmente de acordo con esta homenaxe. Por suposto, o noso voto vai a favor. Pero dito isto, gustaríame facer 2 apuntes pequenos para próximas ocasións, que seguro que as vai haber de máis homenaxes a máis persoas, non? A primeira é que debemos deixar o protagonismo destas solicitudes de homenaxear a persoas tan queridas do noso Concello aos veciños, non? Na propia exposición de motivos fala que é unha petición realizada polos propios veciños, como decía antes, as peticións feitas polo pobo, polas asociacións, polos veciños, teñen moito máis peso que as que podamos facer calquera partido político. Deberíamos animar a esa xente que lle quiso facer esta homenaxe a que sean eles mesmos os que presenten esa solicitude, porque ademais eu penso que de cara ao homenaxeado non cabe dúda de que será moito máis apreciado ese recoñecemento dos veciños que se o facemos calquera dos partidos políticos que estamos aquí presentes. E o segundo é que no caso de que a proposta veña dos partidos políticos sendo unha homenaxe a un veciño daqui de Ortigueira, que sea falada e que sea consensuada co resto dos partidos antes de ser presentada. Eu creo que tanto o homenaxeado neste caso como os propios veciños de Ortigueira, en concreto de Espasante, se merecen que cheguemos aquí con ese consenso previo. Nada máis. Bueno, eu conozco a Francisco Carrodeguas hai moito tempo como compañero de corporación no seu momento, como médico e como cliente. Eu sei como é e valoro todo o traballo que fixo, reconozo e dou as gracias públicamente como alcalde dende aquí, desde a presidencia do Pleno,
pero bueno, hai unhas formas que guardar e que eu non podo saltarme esas formas, non? Como dixen anteriormente, o grupo de goberno é de opinión que o Concello debe recoñecer e debe honrar as persoas que pola súa trayectoria son relevantes no noso municipio. Pero tamén hai que dar cumprimento ao establecido no regulamento de honras e distincións do que dispoñemos e que se debe tramitar no que se debe tramitar o correspondente expediente ou que se debe incorporar unha memoria acreditativa dos méritos das persoas que fagan merecedoras desta distinción. É dicir, hai que tramitar un expediente que, como o que acabamos de aprobar fai un momento, debe ter toda a conformidade que está establecida no regulamento. A parte de, como di a señora Franco, digamos que o acordo de declaración conxunta de todos os grupos que formamos a corporación. Isto non quere dicir que nosotros non estemos en contra deste nomeamento, non é iso. É simplemente que hai un regulamento no Concello que debemos de cumplir, donde hai que cubrir ese expediente con todos os, digamos que o porqué e todo eso. A parte, por outro lado, da petición social, que tamén, por outro lado, é importante, non? Non sei, o tema da recollida de firmas non sei o orixe da recollida de firmas, si sei que en Espasante hai unha asociación de veciños, mirando por un ente social que agrupe os intereses, hai unha asociación de veciños, eu non sei se provén dai, se non, bueno, todo eso ten que formar parte do expediente para nós, pola nosa parte, por parte do goberno e todo eso, dar ese paso de nomeamento. É unha petición social, eu parece, como digo, pareceme ben, que non digo que non sea merecida, seguramente que é merecida, pero as formas hai que guardalas, e a miña obligación é transmitir isto, o tema do regulamento. Señor Valentín. Moitas gracias, señor alcalde. Nosotros, señora Franco, somos os representantes dos vecinos, non se olvide vostedes, xa yo recordei varias veces, por eso estamos aquí. Somos concelleiros e cada un representa unha parte da población que confiou o seu voto en nosotros. Por lo tanto, non yo teño que volver a recordar, me imagino que vostede queda claro. O consenso, señor alcalde, é claro e meridiano. Pero que pasa? Ahora lle toca a vostede, se sale favorable, iniciar todo isto. Por que non quere vostede? Non, continúe. Vale, por iso lle digo. O que lle recollemos aquí, hai máis de 200 persoas, e as metemos por registro, si quere, cando vostede lle veña ben, si quere, as metemos por registro, donde a nosotros nos chegan uns veciños en representación de esa xente que había firmado, dicíndonos que sería positivo e que les soberían ben facer un recoñecemento en vida a unha persoa que foi, como vostede acaba de dicir, que é un gran profesional no seu povo. É máis, mañá creo que vai a recibir outro homenaxe no seu povo no tema dos retratos que se está facendo en Espasante, non? Por lo tanto, quero dicir que o povo de Espasante e outros povos, como ben acaba de dicir a señora Franco, e xente de moitas parroquias, pois están moi agradecidos a este señor que acabamos de ver como todo o mundo unánimemente pois dice que levou unha labor profesional fora de toda dúbida. Por lo tanto, eu agora lle fago responsable a vostede e dígame de que maneira quere vostede que lle presentemos todas esas cuestións. O importante aquí, señor alcalde, é que hai unha petición unánime neste pleno, si sale favorable, a que este señor leve un recoñecemento no seu povo. Todos queremos. Non me diga ahora que es que non se puede porque es que non sei que pasa. Non nos vai a valer. Vamos a intentar entonces leválo de outra maneira. Eu pensarei que vostede non vai a ser un obstáculo e non me diga usted que se el regulamento me llevo 3. No, ya se lo oímos muchas veces cuando usted no quiere. Cuando usted quiere no hay reglamento ninguno y se salta usted a todos los técnicos cuantos hay. Pero si usted tal, entonces automáticamente está la coma allí en el punto 4 y entonces es imposible. No, se le ve el plumero, señor Muras, pero le hago responsable de que si aquí sale positivo y no sale el tema, yo se lo diré a los vecinos. Lo van a ver también. Sí. Señor Francisco Carrodeguas, médico Espasante, nosotros recollimos esa petición popular, trouxémola como era a nosa obriga como concelleiros representantes do povo, en este caso o Partido Popular, para que isto se fixera e como me dixeron os veciños, en vida. Moitas gracias. Señor Valentín, non poña na miña boca palabras que non son... Non están grabadas. Señor Valentín, eu non interrompi a vostede. Están grabadas. Dígolle, e volvo a repetir o mismo, que vostede presenta unha moción. A min que a moción non me faz responsable de nada, absolutamente de nada. O goberno... Declaración de intención. Señor
Señor Valentino. O Goberno toma nota da súa intención, eu valoreina, fai un momentiño, dixenlle que me parecía personalmente que é un tema que me parece ben, pero que hai unhas formas que cumplir. Entón, a partir deso, o Goberno é o encargado de ver, abrir ese expediente, de ver todas as posibilidades que hai, de recoller toda a información e dar paso a ese nomeamento, sí ou non. Por moita moción que meta vostede e moitas firmas que traiga e todo eso, pois ten que entender que é un tema que hai que tratar nun regulamento que ten o Concello. O resto, políticamente, pode quedar moi ben, pero teño que facer as cousas formalmente, que son alcalde. Ben, bueno, pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos logo a seguinte Sale moción. favorable, non? Sí. Moi ben, muchas gracias, señor secretario. Siguiente moción do Grupo Municipal do Partido Popular interesando o recoñecemento... Non, perdón, outra moción de urxencia. Temos moción do Partido Popular sobre vertidos a Lama San Xoán. Señor Valentín, Sí, señor alcalde, moitas gracias. Procedo a lela. Sí, claro. Moitas gracias. Valentín Calvín con NIF 764126228G como portavoz del Grupo Municipal do Partido Popular de Ortigueira al amparo del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales presenta la siguiente moción para ser incluida en el próximo pleno a celebrar. Subsanación urgente de vertidos fecales en el lugar de Alhama San Juan de Espasante. Exposición de motivos. En el lugar de Alhama San Juan de Espasante existe un serio problema que consiste, en concreto, en la emanación con total libertad de aguas fecales en terrenos de ese lugar que circulan por los campos y en las proximidades de los hogares de los habitantes de esta zona. No ano 2017, a través del registro municipal, se denuncia esta situación, la cual conlleva la aparición de un problemático foco de insalubridad y que todavía, a día de hoy, 2017, señor alcalde, no se ha solucionado a pesar de varias promesas al respecto. Las aguas fecales siguen discurriendo libremente, constituyendo un serio problema incluso a nivel de salud, soportando los vecinos cada día ese problema, y para el cual en ningún momento se les ha ofrecido ninguna solución eficaz. El problema que se agrava evidentemente en el periodo estival. Por lo expuesto anteriormente se presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Solicitar ao Goberno Municipal a solución sin mayor demora de este problema existente. Ortigueira, 8 de julio de 2021. E señora Franco? Pero ahora non vamos a urgencia. Sí, votamos a favor, sí. Piden falar, non? Sí, voto a favor de urgencia. Sí, contigo. Ahora sí. Sí. Vale. Porque como me queda unha sola, teño que estar andar con pés de plomo. Non pasa nada, se non igual. Bueno, o Grupo Centristas xa fai uns cuantos meses xa tiña conocemento de esta problemática, non? E metimos por registro, como vimos facendo, que pasa que nosotros non utilizamos as redes sociales, porque lle queremos dar un pouco de margen para que vayan facendo algo vostedes, señor Nunes, non? Vamos dando a ver, vamos dicindo a ver se son capaces de facer algo. Pois esta concelleira do Grupo Mixto incluso lles citou as fincas as referencias catastrales, que era imposible andar por elas e que conlevaba que estea todo en estado de abandono, non? Esas queixas que di o señor Calvín no 2017 incluso lles dixeron os veciños que na primavera pasada se buscaría unha solución. Aí estuveron técnicos, aí estuveron concelleiros e a día de hoxe non se fixo absolutamente nada. Esta concelleira, además, nese sitio, nese lugar, tamén os veciños poñían de manifesto que no lugar das bodegas que hai outra estación de bombeo que é a da Basteira, e eu concretamente hoxe estuve ali. O olor é nauseabundo, puxen que había que limpar de maleza
as escaleiras de acceso a esa Pontevella. Hoxe fun, agora entendo por que non se limpou, porque se limpa vese directamente que van os vertidos hacia o río. E está a ponte, que menos mal que a señora Trevín non sabe da ponte, está toda sin poder pasar por ela. Digo a señora Trevín porque ela é entendida nesa materia, e como vexo o estado na que teñen vostedes esa pedra o de cortar co trator o campo da torre vai quedar nunha anécdota. E vai directamente ao río. Limparon a fonte de San Juan, e limpárona e baldeárona, que tamén estaba ao descoberto, o sea, estaba toda tapada. Pero un pouquinho máis abaixo, que era o que nos referíamos, e aquí o señor Cao, que bueno, pois que vive en Espasante, será coñecedor de todo isto que está a acontecer. E isto xa o levamos xa hai uns cuantos meses, para min, vostede é sempre un espacio corto de tempo, para min é un espacio sempre largo, creo que é ben, teño as fotografías e a verdad é vergonzoso, e non só as fotografías, é o olor que desprende. Esa estación de bombeo non está ben e vai directamente hacia o río. Despois, por outra banda, era conocedora tamén diso, e eu creo que isto, eu puxeno antes, ustedes poideron ter un logro de dicir, pois xa estuvemos ali, eu xe fun ali, está a fonte medianamente limpa, pero todo o que era un brozal de silvas e de todo está penoso. Por iso, esa é a diferencia entre estar nun concello e estar noutro concello. E dígolle outra vez, quere dicir que os veciños de Loiba son uns vándalos e os de Mañón non, porque en Mañón está todo como ten que estar. Eu cando dixen que usted dixo que as cortaran, non, están ali apoyadas, é simplemente colocalas, simplemente iso, co cual a estes veciños díxoselles que incluso iban ir nun pos, unha partida presupostaria. Iso díxoselle antes do pos. Ese pos tan negociado e tan consensuado, que vostede preferiu meter aglomerados en quente que facer inversións nos saneamentos. Siga así, señor Muras. Despois quíteme a miña palabra porque non lle gusta o que eu digo. Por iso me quere quitar. Iso é o nivel institucional que ten vostede. Non teño máis nada que dicir. Señora Franco. Gracias, señor alcalde. Bueno, o noso partido estuvo tamén coas veciñas de San Xoán. Efectivamente, fomos testigos do mal estado desta fosa séptica. Non sabemos se o problema é que está chea ou como falábamos ali, de que ten algún tipo de tubería rota, pero, bueno, a verdade é que esta zona ten moitos problemas de salubridade. Hai, ademais, un pouco máis arriba outra depuradora que tampouco funciona, e todo isto tendo en conta que son fincas pegadas ao río, e que, bueno, que a verdade é que digamos que todos esos vertidos van directamente ao río, o río vai á Playa da Concha co consiguiente peligro de salubridade que temos aí, non só nesa zona, sino xa baixando hacia a playa. Nosotros, cando despois de estar ali, tamén metemos por registro as demandas que nos fixeron ali os veciños. Falamos directamente co concelleiro Juan Cao, porque creo que era a época na que estaba de alcalde accidental. Bueno, el comentounos que efectivamente eran conscientes do problema, que se vaciara a fosa facía uns anos, pero o que está claro que iso non é suficiente. Hai que buscarle unha solución asiña, porque é evidente que estes vertidos poden causar males maiores en canto a saúde dos veciños, que ademais hai casas ali moi cerca. Non sabemos se a solución pode ser, como falábamos, a de levar esas aguas fecales directamente á depuradora que está no porto, pero, bueno, en todo caso hai que buscarlle unha solución asiña, poñerse a traballar de inmediato, porque bueno, o problema é bastante preocupante. Estamos, por tanto, totalmente de acordo en que se lle dé unha solución o máis rápido posible. Por a nosa parte, sabemos que é unha actuación prioritaria dentro de todas as que temos de saneamento, e tan pronto podemos acometer, pois acometeremos. Sí, é por aí. Son as dúas, señora Franco. Ten as tuberías rotas e está cheo.
son o que nos dicen os veciños, que dice vostede que tamén falou con eles. Pois me dicen que están as dúas variables, non? E logo o impacto medioambiental. Se queremos ser un concello turístico, se queremos co camiño, se queremos todas estas cousas, o que non pode é, como dice a señora Rego, olor nauseabundo. Está claro que damos unha imaxe lamentable e aparte que seguramente incurrimos en algún tipo de delito porque non se, que entenda eu, non se poden verter as augas fecales sin ningún tipo de control desde o ano 17 a unhos campos que verten nunhos ríos. Iso o entende calquera, señor alcalde, por lo tanto sí que é verdad que é prioritario, pero xa era prioritario no ano 17. Non é prioritario hoxe, é como as camas. As camas non son prioritarias hoxe, xa o eran, fai un ano ou 2 anos. Vostedes se acorda ahora deste asunto porque lo traemos nosotros e esperemos que nos faga caso e os veciños vexan que sí que é prioritario, porque non creo que queira vostede que dentro de un ano veña aquí outra vez con esta moción sin ningún tipo de solución e tal. E como di a señora Franco, hombre, esperemos que en algún momento las declaraciones pues sean, non sean declaraciones, que sean realidades e que se hagan. Porque se non vimos aquí, presentamos, gastamos o noso tempo e o noso esforzo e ao final pues non sirve de nada, non? Por lo tanto, vai ter a señora Rego vai ter razón e xa non mete ninguna porque dice que se cansa, non? E que non lle sirven para moito. Por lo tanto, é o que nos interesa, señores veciños de Espasante, é que se solucione. Moitas gracias. Ben, como eu repito, por parte do goberno sabemos que dentro do saneamento é unha das actuacións prioritarias, unha delas. E estaremos atentos a facer canto antes. Xa o sabemos vecinos tamén. Bueno, vamos a pasar logo a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Sí. Que se abstén. Sí, claro, xa estou dicindo que é prioritaria e moitos máis. Nadie ten por que votar a favor das súas mocións, a abstención é lícita. Non vota a favor das miñas mocións, vota a favor dos veciños. Outro fallo sei. Está equivocado. No. O sea, que prefiere que haxa impacto medioambiental. Seguinte moción. Moción do Partido Popular sobre apoio ao Xacobeo. Pode dar lectura para a ausencia. Moitas gracias, señor alcalde. Francisco Calvín Pondevila, no nome do Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Ortigueira, de acordo co disposto no Reglamento de Organización e Funcionamento de Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa levar ao pleno a seguinte proposta moción. Exposición de motivos. O Camiño de Santiago non só foi unha ruta de peregrinación máis importante de Europa medieval, senón tamén unha importante vía comercial e de desenvolvemento cultural, artístico, social e económico do que se beneficiaron todas as localidades polas que discorría estas rutas. A súa importancia ao longo da historia está recoñecida en distincións como Itinerario Cultural Europeo, Consello de Europa do ano 1987, Patrimonio da Humanidade UNESCO 1993, 98 e 2015. E Premio Príncipe de Asturias a Concordia na Fundación Príncipe de Asturias no ano 2004. Desde a súa orixe, milleiros de persoas de calquera clase e condición peregrinaban a Compostela e ao longo destes séculos pasou por momentos de esplendor e tamén de decadencia. Pero dende a promoción e recuperación que fixo dende o Plan Xacobeo do ano 93, o Partido Popular, por certo, impulsado polo goberno de Manuel Fraga, está vivindo unha das súas etapas de esplendor. Boa prova delo son máis de 301.000 peregrinos do ano 17, 327.000 peregrinos no ano 2018 e casi 350.000 no ano 19. No ano 20, por desgracia, tivemos a pandemia e isto se parou un pouco. Esperemos que agora se solucione e podamos volver outra vez a peregrinar. Todos estes peregrinos e os millóns de turistas que cada ano se acercan a Galicia sempre atoparon en nós a un pobo acolledor, respetuoso e agradecido cos seus visitantes. As diversas rutas do Camiño de Santiago teñen un impacto directo nos sectores do aloxamento, da alimentación e da restauración, pero tamén produce un elevado impacto indirecto positivo noutros sectores económicos. Así mesmo favorecen o equilibrio territorial e son o mellor mecanismo de promoción internacional da marca Galicia. Por todo isto, non se comprende que a organización juvenil do BNG Galiza Nova, aquí temos o BNG tamén, presentase o pasado 1 de xullo unha campaña co lema Rachemos co Xacobeo, baseada nunhas presuntas consecuencias negativas que o Xacobeo estaría a producir na xuventude
e segundo eles, por converter a Galicia nun sector terciario xigante e cun emprego altamente precario. Ao día seguinte, aínda que retiraron a imaxe e o lema desa campaña, reafirmáronse nas denuncias desta campaña. A turismofobia é un fenómeno que entre todos temos que desterrar. Ademais, Galicia conta cun modelo turístico seguro, respetuoso, de calidade e que aporta tranquilidade a quen nos visita. Asimismo, o Camiño de Santiago, como fenómeno de trascendencia internacional, debería unirnos a todos. Porén, un feito tan sinxelo, pero así mesmo tan necesario e agradecido polos peregrinos, como é a señalización do camiño e o aproveitamento polo alcalde de Vigo para confrontar coa Xunta de Galicia, négase a outorgar a autorización municipal a señalización homologada do camiño. Tiveron que ser os propios locais da hostelería de Vigo os que se presentasen a colaborar cos peregrinos que atravesan a súa cidade e que precisan de orientación, así como de confianza e tranquilidade que lle dá seguir un itinerario correcto. Tras máis dun ano de pandemia, moitos sectores económicos do noso concello confían na reactivación que o turismo pode propiciar, e en especial no impacto da dobre celebración do Xacobeo 21-22, que trascende a propia cidade de Santiago de Compostela e dos concellos polos que discurren as rutas, tamén para outras cidades e povos de Galicia. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Ortigueira presenta a seguinte proposta de acordo. Primeira, o Concello de Ortigueira insta a Xunta de Galicia a que desenvolva unha programación extensa e descentralizada, aproveitando a gran oportunidade que representa este Xacobeo bianual, promovendo actividades ao longo de todo o territorio da nosa comunidade, dinamizando o tecido cultural e turístico local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galicia. O Concello de Ortigueira manifesta o seu apoio á celebración dos anos Xacobeos 2021 e 2022, en canto vehículos de proxección exterior de Galicia, e recoñece os valores de hospitalidade, convivencia, afán de superación e solidaridade do Camiño de Santiago. E terceiro, o Concello de Ortigueira rexeita calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno do Xacobeo ou de desconsideracións aos peregrinos. Ortigueira, 14 de julio de 2021. Moitas gracias. Ben, gracias, Robertín. Vamos a pasar a votación de urxencia. Votos a favor de urxencia. Pasamos ao contido. Como se antes xa dixemos por activa e por pasiva que o turismo é unha das fontes para recuperar a economía, pois non menos que o apoio que o Xacobeo 21-22. Creo que esa organización juvenil do bloque non estivo acertada, os extremos nunca son bons, nin nas dereitas nin nas esquerdas, por iso hai unha democracia e eu creo que o que se pretendeu foi ter un protagonismo que era o que buscaba, non? Un protagonismo un protagonismo nas redes e un protagonismo a nivel de reivindicacións, non? Creo que non pensaron as consecuencias do que isto que podía ser e bueno, considero que a proposta é boa, creo que hai que aproveitar que se o gano 21 e 22 e eu, se a mí me permite, animo a que todo o mundo faiga o Camiño de Santiago, a parte de ser personalmente é un encontro consigo mismo e eu estou desexando volverlo a facer e creo que sería moi positivo. Incluso invito á corporación que o facéramos, pero por separado. Se non invitaría, pero por separado. Que é o meu apoio Partido Popular ante esta proposta. E Ana? Sí, bueno, un voto de menos que na exposición de motivos non se nombre o Concello de Ortigueira agora que o camiño xa está, o camiño que pasa polo noso concello xa está recoñecido pola Iglesia. En todo caso, pois estamos totalmente de acordo co apoio ao Xacobeo e ademais, xa que efectivamente temos xa no noso concello un Camiño de Santiago, pois pediría que parte desa programación tan extensa e tan descentralizada pois se dera tamén no noso concello. Pediría ao
ao Partido Popular de Ortigueira que exiño trasladarse a Xunta e a Vicepresidencia de Turismo. Quería, Sí, quería puntualizar que a Xunta abreu a cultura no camiño a todos os concellos de Galicia. Ortigueira está dentro deso, vai haber un circuito cultural de actuacións culturais de cultura no camiño. Bueno, ben, gracias, Juan. Bueno, independente de como este a Xunta de Galicia a xestionar o Xacobeo e o Camiño de Santiago, estamos totalmente de acordo coas actuacións que impliquen dar a coñecer a nosa comunidade, por suposto, Ortigueira, así como fomento da nosa cultura, turismo, economía e, por suposto, estamos totalmente en contra, en desacordo, ante calquera actitude discriminatoria e desconsiderada das persoas que nos visitan. Esa é a nosa postura. Valentín. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, simplemente decirle a señora Franco que nosotros poñemos as mocións que nos parecen apropiadas ao Partido Popular de Ortigueira e esta era a que nos parecía máis adecuada. Se vostede escoitou, nosotros estamos a favor do camiño, sabe que sí, traxemos unha moción seria e responsable de o que teñen que ser os binomios 21 e 22 para o Xacobeo, que vai a ser motor económico e motor social para a nosa comunidade. E agradezco ao señor Cao que dixera isto, porque sí é verdad que Ortigueira está, eu tuve unha reunión co señor Rueda e tamén co señor Ildefonso de la Campa, no que iba a salir todo isto, e sei que Ortigueira se meteu nesta iniciativa, que haberá máis, claro, que haberá máis, e que haberá máis iniciativas ao largo de todo este tempo, e que será bon para todos, porque será, o que vos decía antes, un motor económico para todos. En relación ao BNG local, pois eu diría que o señor representante, que non sei quen é agora mesmo, que desautorice a Galiza Nova e que chame a atención de xente que loita en contra do Xacobeo. Naide tira pedras contra o seu tellado. Por tanto, eu entendo que terá que explicar ese representante, que non sei agora mesmo quen é, pois que diga públicamente que non está de acordo con que o turismo e todas as persoas que viven do camiño e que poden vivir no camiño do futuro como motor económica, que esas declaracións foron totalmente, como decía a señora Rego, desafortunadísimas. Por outro lado, os camiños para Galicia son e serán, xa decíamos na moción, que a veces pasou por momentos de moito esplendor e outras veces de decadencia, agora estamos tendo unha época de esplendor e vamos a aproveitar esa época de esplendor para poder loitar por un camiño que veña por o noso Ortegal e que non sea un, sino que teña ramificacións e que eso genere, como queremos todos, unha economía, vamos a decir, que mellor da que estamos tendo nestes momentos. Moitas gracias, señor alcalde. E gracias a vos. Pasamos á votación. Votos a favor? Bueno, necesito falar cos tres portavoces. Eu non teño ningún problema con a declaración, pero si non nos pode decir si se vai presentar a declaración institucional, a mí me gustaría decir unhas palabras antes de presentar. Diga as palabras que queira, pero se quere presentar como moción, Si queredes presentarlo como declaración institucional, debedes de ler o contigo. No, contigo xa o oímos porque está instituído no decreto. Pero a mí, antes de facer a declaración, porque estamos de acordo, Non sabemos correcto de que se unha declaración institucional. non teño ningún problema. A mí se me Hacia un gustaría país. decir unhas palabras. parte de loja. Perfecto, non teño ningún problema con a declaración. Vale. Pero me gustaría intervir antes de Vale, leer. pero debo de dar lectura de igual. Sí, claro, sí, eso yo puxen aí. Que será. Sí, Ana. Bueno, gracias aos portavoces.
portavoces por unha pequena aclaración interna. Eu vou dar lectura a unha declaración, o seguinte punto é unha declaración institucional. Sí. Si pode ser decir unhas palabras antes da lectura. Unhas palabras Bueno, non hai problema. A ver. Gracias. A ver, as declaracións institucionais, como o seu propio nome indica, son feitas por unha institución. Neste caso, entendo que a institución é o pleno deste Concello. E as declaracións tenense que traer xa ao pleno, faladas, consensuadas e, polo menos, cando menos, comunicadas ao resto dos partidos. Nosotros nos enteramos desta declaración hoxe pola mañá. E ninguén falou con nosotros para poñernos de acordo en facer esta declaración. Eu, evidentemente, estamos totalmente de acordo co que se di na declaración, pero, home, penso que non son as maneiras. Eu vexo en todos os sitios, en todas as institucións, as declaracións institucionais, fálase cos portavoces, consensúase a declaración e na institución, no pleno, no Parlamento ou onde sea, dase lectura. Pero vense xa coa declaración institucional consensuada. Aquí, o señor Calvín sempre fala de que o señor alcalde non consensúa, non fala cos portavoces, pero que ele fai exactamente o mismo. Ao final, flaco favor que fai a xente que quere axudar con esta declaración facendo as cousas desta maneira. Entón, a mí me gustaría que para a próxima vez non se ningunea ao resto dos partidos que estamos presentes nesa institución que vai a facer a declaración. Me deixa acabar, por favor. Sí, pero fale por vostede. Bueno, con nosotros non se puso en contacto. Pues vale, entonces, a que nos ningunea, en todo caso, é ao noso partido. Nosotros, como comprenderá, tamén estamos representando a veciños e, polo tanto, debería vostede ter ese respeto non polo noso partido, sino polos veciños que estamos representando. Dito isto, pareceme ben o texto da declaración e podese dar lectura. Bueno, eu teño que aclarar un tema. Esa aclaración, quizás que fai vostede, eu era fácil, eu non sabía o que ia falar, pero bueno, que te iba a aclarar. Sinto que este molesta por este tema, eu, bueno, non sei, non lle podo pedir disculpas porque eu non fixe nada neste sentido, nin non fixe nada. E creo que por parte do Partido Popular tampouco non vexo mala intención. Claramente, vexo que a mellor hai un defecto de forma, bueno, que eu acabo de aclarar aí un momento, que isto podría ser perfectamente unha moción do Partido Popular. A ver, unha moción do Partido Popular é o que me parece a min, o que lle transmito o portavoz, o señor Calvín, é que o fondo desta declaración institucional que é un apoio a un país e que nós, desde o Concello de Ortigueira, temos que actuar de forma de corporación, como unha declaración institucional do goberno, do Concello de Ortigueira, non? Non vexo esa... Hai unha falta, quizás, de forma. Igual que vos dixen antes, no tema do nomeamento da calle, que necesitamos acudir a un regulamento que ten o Concello, pois aquí tamén, cando pretendamos que sea unha declaración institucional, temos que falar entre todos antes. E, bueno, entendo máis ben, ao mellor, un pequeno despiste, un pequeno tal, do local, pola parte que me pertenece, pido disculpas, non? Unha cousiña, a ver, eu creo que se está indo un pouco de tema. Aquí todos xa non sei máis institución, nas declaracións institucionales, fálase, e se está de acordo... Claro, fálase, pero neste caso non... No, aquí houve moitas máis declaracións institucionales que nadie nos dixo que iban a haber incluso... el mismo día de la alguna. Nas declaracións institucionais aquí, mentre se usa un alcalde, sempre os chamo antes para eso, non? Sí, hai que, eso é que hai que facer, sabe? Pero agora... Sí, agora. Bueno, vou dar... A ver... E isto xa estaba no pleno. Sí. Vamos a ver, señora Franco, vostede é que ten unha inquina persoal. Vamos a ver. Acabamos de falar aí. Se senta vostede, lle dixe, quere que meta por moción? Meta por moción, se non hai ningún problema. Vostede sale de aí e se pon ahora un memorándum que non entende naide. A cara do alcalde e a cara de Isabel era un bueno. Vamos a ver, se falamos aí para subir, oye, eu meto por moción e non pasa nada. E non é certo, ya metimos pola mañá. Oye, cantos párrafos ten, home? 10 párrafos, non o leo. Tuvo por registro, non? Foi onte. É dicir, señor Franco. A ver, contigo. Pero que finalizamos o tema, o responsable das formas no pleno son eu, sabes? Está claro, pero foi así, non, señor Franco? Nos vamos a dar traslado a entes superiores e organismos superiores desta moción que acordamos hoxe no pleno, vale? De unha forma correcta. Logo, a declaración institucional do Concello de Ortigueira é para exigir al gobierno de Cuba el cese de la violencia injustificada contra sus ciudadanos y apoyar una transición pacífica a la democracia en la que todos los cubanos puedan elegir su futuro en libertad.
Dice a declaración institucional que, bueno, que xa ven escrito como declaración institucional, dice que la dictadura cubana es la más longeva de América Latina. Desde 1959, el pueblo cubano vive sometido a un régimen militar de partido único, a la ausencia de libertades, la negación del pluralismo político y la vulneración permanente de los derechos humanos se le une un modelo económico que provoca una crónica escasez de alimentos y medicinas. En este contexto, la pésima gestión de la crisis sanitaria del COVID ha acentuado el malestar político y social en la isla. Las manifestaciones espontáneas y pacíficas en San Antonio de los Baños y Palma Soriano se han extendido por toda la nación, mostrando el deseo de cambios de una sociedad que no quiere seguir soportando que todo siga igual. Por ello, el Ayuntamiento de Ortigueira, a través de esta declaración institucional, quiere mostrar su profunda preocupación por la situación de los derechos humanos en Cuba. 2. Expresar su firme rechazo al llamamiento al combate de Miguel Díaz-Canel y pedir el cese de la violencia injustificada y las detenciones arbitrarias por parte del Gobierno. 3. Sumarse al llamamiento de la Corte Interamericana de Derechos Humanos para que el Gobierno de Cuba cumpla con sus obligaciones con los derechos humanos, en particular el derecho a la protesta. 4. Apoyar una transición pacífica a la democracia en la que todo el pueblo de Cuba pueda decidir en libertad su futuro político sin injerencias externas y que se levanten las restricciones económicas que siguen dificultando el desarrollo económico del pueblo cubano. Bueno, Ortigueira, 14 de julio de 2021, bueno, dirigida aquí, pero daremos traslado a los consulados y a quien sea oportuno. ¿Algún tema sobre este, Isabel, Ana? No. No, y Valentín. Bueno, vamos a hacer votación de declaración institucional. Votos ya está. Correcto. Vale. Gracias. Bueno, siguiente punto, resolucións dictadas pola alcaldía da última sesión ordinaria. Bueno, entendo que teñen en conta de todas as relacións de todas as resolucións. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno ao local da última sesión ordinaria. Tamén consta na documentación de plena diligencia do secretario relativos aos acordos adoptados pola Xunta de Goberno local. Punto 10. Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno a instancia dos grupos municipais, remitíronse a distintas administracións ou organismos certificados dos acordos adoptados polo Pleno. De momento recibíronse as contestacións da Valedora do Pobo e o Defensor do Pobo relativa á problemática do lobo. Ditos escritos incorpóranse á documentación do Pleno. Bueno, e seguinte punto, punto número 11, que son os robos e preguntas. En dar conta. Podo facer un inciso? Aquí ahora mismo, quizás na parte de robos. Robos e preguntas, bueno, son preguntas realizadas no pleno anterior, pregunta realizada por Isabel Rego. Pregunta a Isabel por que se contrata unha empresa para realizar as tarefas que requiren uso de palas e dumper cando o Concello dispón da maquinaria necesaria, que temos 2 palas e un dumper. Bueno, é debido á carga de traballo por que en momentos puntuais hai que recurrir á contratación externa ou tamén por as características do traballo que impiden que se poida facer por persoal do Concello. Seguinte pregunta, por que tiveronse que levar a recoñecemento extrajudicial de crédito as facturas das luces de Nadal e da depuradora despasante cando había crédito retido e expedientes de contratación. Como saben, co remate do exercicio os créditos quedan anulados e, por lo tanto, as facturas que por ser presentadas a finais de ano ou principios de ano seguinte teñen que ir ao recoñecemento extrajudicial de crédito. Seguinte pregunta, que pensa facer cas canaveiras que sacáronse da praia despasante que están depositadas no polígono industrial de Cuíña? As canaveiras foron retiradas do parque despasante por unha empresa externa contratada polo Concello para que prestase este servicio. A empresa retirounas e depositaron na parcela do polígono. É unha parcela que ten, bueno, o seu uso e a responsabilidade en todo caso do tratamento depositado é da empresa, non do Concello. Cando vai a pagar as subvencións da liña de axudas dirixidas ao sector primario? As axudas do sector primario pagáronse no mes de xuño e unha vez que os interesados presentaron a documentación, a interventora emitiu o informe de fiscalización favorable. Únicamente está pendiente de pago unha da subvención por problemas totalmente alleos ao Concello. Axudas concedidas 13, denegadas 11. Porque non se fixo unha reclamación ao responsable dos danos na ponte despasante causados por un vehículo, e si que se presentou a reclamación ao seguro do vehículo.
Que pensa facer co aceiro sacado desa ponte? O aceiro está depositado na nave municipal e utilizarase cando sexa necesario para repoñer noutros sitios. Porque o Concello se fai cargo da reparación de dita reparación é unha empresa externa, o Concello non ten persoal para facer ese traballo de soldadura. A reparación dos daños que causa o vehículo pagou no seguro previa aprobación do presuposto. Porque sustituíuse o acero polo ferro, pese a ser de sobrecoñecido que ese lugar non é adecuado para colocarse material. Ao longo desta carretera hai outra ponte cercana a que se reparou e do mesmo material. E a pesar dos anos, non ten ningún tipo de problema. Comprobaron o estado das instalacións de Illa de Mera despois de facer o acondicionamento. Sí, quedou totalmente acondicionada, pero agora xa volve a necesitar outra vez mantenimento, que se fará canto antes posible. Cando se vai a reparar a pista do Monte Comunal de Loiva, pois, bueno, desde o momento non teño unha data para dicirle de cando se vai reparar, cando poidamos, dende logo. Como é posible que o concelleiro Juan Cao asine o decreto 270/2021 como alcalde accidental sen un decreto que ten nome como tal? Bueno, esta é unha pregunta xurídica, pero, bueno, contesto que cando hai unha causa de extensión, como era no presente caso, a sustitución do alcalde é automática, así ben reconhecido na xurisprudencia, como por exemplo na sentencia do Tribunal Superior de 26 de diciembre de 2001. Fixo un trámite con Costa referente ao estado das casetas de Furnas en Loiva, bueno, transmitirlo ao xefe de marcación a situación e bueno, o noso interés por repararlas cando poidamos. Cando vai poñer baños e ducha na zona dos acantilados de Loiva, pois o mismo, igual que dicía todas as pistas, tan pronto se poide, pois faremos esa situación. Igual que outras. Donde está a barredora? A barredora, cando está traballando, tivo uns problemas mecánicos e solucionados os problemas, pois xa está traballando, como sabe. Fixa algún tipo de xestión co presidente da Diputación referente aos terreos de Aspromor. Si, tivemos reunións con xefe de marcación de costas, co presidente da Diputación, estáselles axudando nese sentido e seguimos con todos os trámites para eso, como saben. Cando se pagará a mitad da axuda en emerxencia concedida a Aspromor? Se está a preguntar pola axuda do ano 2020, o anticipo pagouse en marzo de 2021 e o resto pagouse unha vez que presentaron a xustificación e a intervención emitiu favorablemente a principios deste mes. Se está a preguntar pola axuda 2021, vais a ter a próxima semana unha reunión cos técnicos municipais a petición das Promor para aclarar unha serie de posibles gastos imputables á subvención. O que se pretende elaborar un convenio co que non teñan problemas na súa justificación. Levamos bastante tempo, xa dende que entrou en vigor o en contacto con Asociacións Promor, ca empresa que lles leva os trámites e cos técnicos do Concello para que todo se faiga en orden. Realmente estamos nós esperando por eles, máis que eles por nós. Pero, bueno, o que queremos é que se faiga o que se faiga ben e non teñan que devolver a subvención. Cando vai pagar a débeda existente co Concelleiro referente ás probas de selectividade dos alumnos orteganos, estou pendiente dun informe de intervención que me aclare esta situación. Cando se vai a pintar o ceip e acabar a obra do ximnasio? A obra do ximnasio, a empresa ten un compromiso de acabar en agosto e o persoal do Concello está a facer uns retoques de pintura nas aulas que indicou a dirección do centro. Despois de executar as obras incluídas no POS deste ano, mirarase se é necesario acometer un pintado integral. Cando se vai dotar aos traballadores de faenas, proporcionaronse faenas a todos os traballadores do Concello que as necesitan. Ten en mente o Concelleiro de Medio Ambiente alguma forma de mellorar a xestión do punto limpio? Si, como xa comentei noutra ocasión, contratouse o proxecto de mellora de instalacións acompañado da memoria de xestión, presentouse un organismo competente da Xunta de Galicia e estamos pendientes da súa aprobación. Preguntas realizadas polo señor Valentín Calvín. Cando se vai a centrar o local que é o antigo hospital onde traballa o Salla a Escola de Gaitas. O local cedido a Escola de Gaitas está en perfectas condicións e, como sabe, este edificio foi rehabilitado fai uns 10 anos. O exterior, tamén, cando poidamos, igual que todos os edificios, o Concello e os demás. Cando empregaremos cartéis do Concello Ortigueira de Publicidade do Comercio Local que sexan axeitados. Estamos a confeccionar uns novos paneis de publicidade do comercio local, ainda que os temos que cambiar de ubicación porque a Xunta non permite que se coloquen nas inmediacións das súas estradas. Porque temos nun estado tan lamentable a de Lesana. A de Lesana, como saben, foi utilizada para a grabación da serie Nebo e a produtora
a rematar pintura do edificio tanto por dentro como por fora. O único que ten algo deteriorado son as ventás que se arreglarán cando sexa posible. Cando se iniciará a demolición dunha vivienda ruinosa en Cancelo, bueno, xa contestamos no pleno anterior. Cando se rematará o firme de Pereira, bueno, pues o mismo, son pistas que tanto de Pereira como outras que tan pronto poden vamos ir acometendo. Cando se vai eliminar a maneza dos camiños municipais, especialmente o que vai a Pereira e Pena de Vilar, os datos do Concello están desbrozando os camiños municipais, en que por carga de traballo vais a sacar a licitación unha parte que se executará nos próximos días. En concreto era San Adrián Mera e San Claudio e algo máis se é necesario. Cando faremos o mantenimento dos sitios emblemáticos do Concello como o Pozo de Inferno en San Adrián, eso, bueno, están a realizar eses sitios. Cando se van a reparar os centros sociais das parroquias como o de San Adrián, bueno, vanse tendo en conta as necesidades de diferentes plans nos que se poden incluir estas actuacións, alguna delas bastante importante. Por que cree vostede que a Praia do Lago de As Pontes acaba de ter bandeira azul este ano os pais do Concello de Ortigueira tampouco tiveron ninguna? Bueno, eu penso que o principal problema está na escasez de socorristas. Se vostede se fixa na relación de praias con bandeira azul, non somente Ortigueira que ten as bandeiras, senón que outros concellos que tradicionalmente as tiñan antes, como Mañón, Cariño, Cedeira e Valdoviño, tampouco teñen este ano eso, que teñen por aí o plano. As bandeiras azuis exixen un número mínimo de socorristas que é moi difícil, por non decir, pois, imposible de cumplir, entre outras cousas, non? Non é só Ortigueira, creo que está, por o que vexo por aí, non sei se teño por aquí, que vostede tamén noterá, pois, o Vicedo ten dúas, Xilloi e Abrela, e despois, pois, hasta Ferrol, o resto da costa, pois, non ningún teñen bandeiras azuis, cando antes íbamos a recollelas casi todos. Bueno, tamén é un tema que non podemos. Cando van a cobrar os deportistas as súas axudas? Bueno, xa contestamos no pleno anterior tamén. Preguntas presentadas por Dona Ana Franco no registro do Concello. No cruce de Penas do Lombo en Loima falta un espello. Cando se vai repoñer? Bueno, tan pronto podamos repoñerase o espello. Na mesma parroquia de Loia falta alumbrado no lugar de Piñeiro. Se teñen pensado poñer algún punto de luz. Bueno, no lugar de Piñeiro hai puntos de luz, de feito recentemente sustituíron por LED. Así que non sei, bueno, falaremos a que punto se refire exactamente para ir a mirar e se necesita, pois ponse. A área de autocaravanas de Loia está totalmente abandonada, ainda que non se pode utilizar para o uso que foi feita, non se pode deixar abandonar como está. Cando pensan facer o mantemento necesario? Bueno, cando todos os anos se procede a súa limpeza e o seu condicionamento, outro uso se hai que darlle, pero bueno, ten os seus problemas, como sabe. Seguindo co problema de autocaravanas, estas aparcan en calquer zona durante o verán, nas zonas cercanas ao Banco de Loia, no Porto Espasanto ou na área de Priza, de onde non se moven durante semanas. Si temos pensado facer algo para regular estes aparcamentos irregulares. Bueno, en principio as caravanas poden utilizar calquer aparcamento, sempre que permanezcan pechadas. De todas formas, do Porto Espasante aparcan nunha zona que non é nosa, é de Portos de Galicia. En Loiva, tamén na zona de costas, onde o Concello non ten competencias. Vai a peatonalizar algunha rúa este verán, tal como se fixo ano pasado para favorecer a hostelería do Concello? Bueno, no mes de marzo, como saben, ditouse un bando de peatonalización da Rúa Alameda dende o 15 de marzo ao 30 de setembro. No mesmo período, no Porto Espasante, a Rúa Nova e dende a Praza San Antonio, aparcamente onde a praia do Porto Espasante. E o vial que vai na dereita do restaurante Orilla Mar, destinado só á circulación. Esas zonas peatonalizaron, se non está previsto peatonalizar máis. Cando teñen previsto firmar o convenio con Aspromor, recorden que xa pasou máis da mitad do ano e siguen esperando este convenio. Esta pregunta foi contestada anteriormente, pero reitero, na vindeira semana reuniránse os representantes da Aspromor cos técnicos do Concello, tal como dixen, para facer un convenio adecuado á asociación. Que xestión se fixeron sobre o Camiño de Mar dende que se aprobou a moción que presentamos hai uns meses? Remitiron os certificados de acordo á Consellería de Cultura e Turismo e Diputación Provincial, ao xerente do Xacobeo, os distintos grupos parlamentarios e os concellos afectados. A ponte que está na fervenza do Casón ten unhas barandillas e varias tablas en moi mal estado, o que pode ser causa de calquer caída ou algo peor, cando teñen pensado reparada. Bueno, supoño que xa estará reparada e se non está reparada, tan pronto sea posible. Por que no resto que supoño que estará, por que no resto de concellos abren os parques acuáticos e o Concello de Ortigueira permanece pechado?
Os parques acuáticos que actualmente están abertos son aqueles que se poden restringir e controlar o acceso tal como establecen as directrices da Xunta de Galicia, que non é o caso do Parque do Ortigueiro. Xa hai uns meses pedimos que se limpara un camiño en Barbeita para que hai varios rapaces poderan ir por ese camiño a parada do bus. O camiño limpiouse, pero comprometeronse daquela en botarlle zaorra para mellorar o camiño, pero os veciños siguen esperando. Cando teñen pensado buscar esta zaorra? Pois o mesmo, cuestión de tempo, tan pronto poidamos, pois o faremos. Os veciños queixase de que, sobre todo nas parroquias, os datos do catastro do padrón municipal non coinciden, o que lles causa bastantes problemas de todo tipo. Hai alguna forma de correxir isto? Haberá, correxindo os erros que se detente, pero non somente dende o Concello, senón que tamén haberá que solicitalo a todos os demás organismos. Hai moitos carteles de señalización de lugares nas parroquias que xa non están e que non se repoñeron. Teñen pensado repoñelos? Sí, temos pensado ir repoñendo todos os carteles que faltan, algúns que se deterioraron, outros que xa non se poñeron ao principio. Na praza de San Roque faltan tapas de resisto de alcantarillas, co perigo de caída que isto supón. Van a repoñelas e, xa están repostas. Cando teñen pensado rematar a obra do colexio de recheo da piscina e o pintado das aulas tal como se comprometeron? O pintado das aulas estás a facer por personal do Concello, sobre do Sinaso, remataránse, según a empresa, no mes de agosto. Xa pasaron 6 meses do ano e xa hai presuposto. Cando teñen pensado facer a contratación do Plan Xeral de Ordenación Municipal? En canto estén redactados os plegos de condicións técnicas e as cláusulas administrativas, tamén haberá que solicitar a axuda da Consellería. Teñen xa preparada a contratación de todos os profesores necesarios na Escola de Música para dar todos os instrumentos que se ofertan? E por que non se cubren as bases dos profesores da Escola de Música? Hai unha bolsa de emprego, pero a veces, como saben, non é suficiente. Hai meses aprobamos unha moción para dotar as conexións digitais ás parroquias do Concello. Que fixeron para conseguirlo? Tamén estamos mirando a ver cal é a forma, pero tan pronto se pode, pois daremos de conta de como se fai. Os rapaces que xogan baloncesto en Ortigueira teñen que compartir a zona das canastas cos rapaces que xogan ao fútbol na mesma pista, que ten ademais o tapete moi mal estado para a práctica deste deporte. Se temos pensado poñer un par de canastas noutro sitio para que os rapaces poidan xogar o baloncesto. Nós non temos constancia desta petición, de todas formas as instalacións son as que temos, hai que buscar a mellor forma de que se poden utilizar. En canto ao TEPE, vaise contratar como todos os anos unha empresa para a súa regeneración. Non obstante, se hai unha petición de canastas e iso, e con algún tipo de subvención ou que sexa se pode facer, faise, claro. Que teñen pensado facer co edificio situado ao campo de fútbol da praia de Morouzos? Ese edificio non é noso, ese edificio, como sabe, pertenece a Costas. Houve varias conversacións con o jefe de marcación de Costas, pero as condicións que nos poñen para abrilo non son moi adecuadas para o Concello, porque non podemos telo aberto todos os días. A rúa que está detrás dos xardíns de Malecón está nun estado bastante lamentable. Teñen pensado facer algo para reparala? Esta rúa foi arranxada ano pasado e volvese a reparar os baches existentes. De todas formas, un tema de costos, de poucos. Que fixeron en canto a recollida de animais abandonados? Estamos en contacto con diferentes protectoras para ver o mellor sistema e, mentras tanto, varias empresas nos recollen os animais cando é necesario. E a última, cando pensan amañar a pista que sube de Serantes hacia San Andrés? Son coñecedores dos problemas dunha familia que se denegou o transporte escolar o curso pasado polo mal estado desa pista, que ademais está incluída nun pos dende fai anos. Esa pista sí que está incluída dende fai anos e, tal como me comentou vostede aquel día por teléfono, falei con eles e falei ca directora do colexio, mas ca traballadora social, que están vendo, primeiro cal era o problema, compensase o traslado, como lle dixen, e a partir de aí este ano hai unha solución de buscar, e se non, nosotros non podemos facer nada no tema do transporte escolar, ese é o tema da Consellería do Colexio. Por que non se lle vai recoller ali con taxi como outros sitios? Porque hai ruta de transporte, de autobús. Se lle pode axudar de outra forma, nos axudamos, económicamente ou como necesitan. Pero quero dicir que o Concello non pode meterse en esos temas.
Por a miña parte, nada máis. E agora tomamos nota das preguntas deste pleno. Empeza polos rogos ou polas preguntas? O robo sempre. Rógolle que para a próxima vez que esta concelleira lle solicite unha inclusión no punto da orden do día, como fixen, para a exención da ordenanza número 15, como se trasladou neste pleno, a teña en conta. Dado que a día de hoxe esa ordenanza que vostede dixo na prensa todavía non está exenta. Entonces, e agora añádolle porque as persoas que acuden aos seus produtos á venta róganme que lles diga a vostede que se poña de acordo con eles, dado que vostede non lles dá unha solución á non existencia do mercado o próximo día 29, día de Santa Marta. Creo que, xa que esa ordenanza de exención vostede me incluiu no punto de orden do día, como así xo dixemos no pleno de marzo, volvimos ya, reiterei ya eu, para que incluíra neste punto, pero vostede, señor Muras, como a quen o ha hecho ver. Ese é o nivel institucional que tanto vostede apela. Rógolle que se cumplan todos os acordos plenarios. Aí é onde se ve o nivel institucional, nos acordos plenarios e cumprindo. Rogo que a barredora saia polo menos máis de 2 días antes do pleno. Da outro pleno dixeronme que xa iba a salir. Estuve esperando como a agua de maio, pero saleu hoxe, non, 2 días antes. Teñen un detalle, que cada vez que pasa polo meu sitio de traballo para que a vexan. Non me facía falta, rogo que os plenos sexan convocados según o acordado. Vostede xa máis fala cos portavoces como está establecido e acordado. Reunión cos portavoces para poñer o día. Non o fai nunca. Iso é nivel institucional. Aí é onde se ve. E non quitando as palabras aos concelleiros. Rógolle que non se lle poñan trabas aos concelleiros para solicitar a documentación. 2 meses se tardou para conseguir a información. E sabe que é un dereito. Vostede que tanto dixo que cando foi oposición non lle facilitaban a información os que estaban gobernando, pódese interpretar por 2 cousas. Ou non é certo, ou vostede non aprendeu nada de todo iso que lle estuveron facendo os anteriores gobernantes. Iso tamén é a nivel institucional. Non teño máis rogos. Paso ás preguntas. Sí, paso ás preguntas. Mire, nas do pleno anterior vostede dixo que tuvo distintas reunións referente aos terrenos das Promor co presidente da Diputación e con todo. Algo se acordaría desa reunión. Gostaríame saber que se acordou nesa reunión. Xa teño que dicir agora, porque prácticamente todas as preguntas que fai o contesto é seu. Estamos niso, vamos traballar niso en breve espacio de tempo, estamos niso. Esas son o que leva usted facendo desde o ano 2015. Non, desde o ano 17, no 15 contestaba eu algunha máis. E agora as deste. Canto costa o mantenimento da depuradora despasante e as demais estacións de bombeo? A primeira, como pensa pagalo? A empresa adxudicataria dese mantenimento ten firmado algún tipo de contrato? Por cantos anos? Pódeme dicir a cantidade exacta, isto é fácil, do custo da obra que foi incluída nun post da adaptación do ascensor ao salón de plenos. No outro día díxonos que iba a modificar a página web, contestoume que iba a modificar a página web, que xa adxudicara o contrato e que iba a modificar, non? Bueno, pois moi ben. Agora xa é. Modifica a corporación de pleno, incluindo os seus. Pero todavía figura o señor Pita e a señora Guadalupe Pérez, que aínda nin tomou posesión. Pero que nas xuntas de goberno, señor Muras, todavía lle figuran as 3 concelleiras dimisionarias. Así que creo que vai ter que recortarlle a factura a esa empresa. Como van as xestións
de Telefónica para a Zanxe de Francisco Santiago, recórdolle que me dixo como era, que estaba en gestións. Isto xa hai 4 meses, como está a execución do saneamento do río, perdona que me ría xa, execución do saneamento do río de Valeo, para canto? Díxome que nun espacio de corto de tempo xa lle tiña a documentación en Augas de Galicia. O espacio curto de tempo, preguntarame, vou a facer despois pregunta, canto considera usted que é un espacio curto de tempo? Para canto as subvencións dos deportistas? Vale, eu aquí teño que botar un cable. Evidentemente, o conselleiro de Deportes está de forma virtual e, claro, non presiona a quen ten que presionar para que se paguen esas becas. Cando pensa reparar o parque infantil do escolar de Loiba? 4 meses leva con un xogo roto. Debe ser que vostedes non van moito por Loiba. Como é posible que unha traballadora municipal que antes do COVID a súa competencia era abrir un determinado centro social, agora os centros sociales están cerrados e esa traballadora, polo que teño entendido, non está en axuda a domicilio que tanto é necesario. Gostaríame saber cal é a actividade que realiza. Como está o tema dos desconsorcios dos montes de utilidade pública e montes comunales? Gostaríame saber, porque vostede dixo que estaban trámites. É raro. Debe haber unha mão negra porque Grañas desconsorciouse en 3 meses. E este concello debe ir un ano, máis ou menos. Vale. Que ten pensado facer o grupo do goberno presidido por vostede, señor Muras, ca posible ocupación que está a sufrir o Monte Panda en Devesos? Espero, de verdad que o espero, que loite polos bienes, e así o trasladei tamén na comisión informativa, que loite polos benes que ten o Concello de Ortigueira. Non lle terei que dicir eu que pode pasar se non loita e se non os defende como os ten que defender. Espero que non haxa trato discriminatorio entre uns montes e outros. Mire, cando pensa firmar o convenio ca Cofradía de Pescadores de Espasante? Que solución lle vai dar ás distintas asociacións culturais que están pasando unha situación penosa? Se non se lles dá unha solución, moitas delas tenden a desaparecer. Iso é o que pretende vostede? Que trámites teñen que facer os veciños de Loiba para poder ter acceso ás súas fincas despois de pasar as aceras pola famosa carretera da Diputación? Rogo que lle transmita ao señor Valentín Formoso porque mitad das fincas agora para pasar por elas hai que subir as aceras e non creo que lles guste moito. Mira, falouse do parque acuático e eu vou facer a pregunta distinta. Por que o parque acuático de Ortigueira non se abre e Cariño está contando con unhos xogos de auga e unhas colchonetas? Cando lle vai dar unha solución ao Parque de San Roque, que seguimos co apuntalamento? Para cando a limpeza das aceras de Loiba, San Adrián, Mera, San Claudio e Senra? Como é que Ortigueira ten 2 socorristas e concellos con menos poboación ten a plantilla completa? É que eu estou moi preto de Mañón, entonces vexo as diferencias. Cando pensa incorporarse o concelleiro de Deportes á súa concellería? Ou está teletraballando? Varios veciños pregúntame se Ortegal se verá afectado ca enerxía eólica mariña. E que opina o grupo de goberno da súa implantación? E a última, que eu xe non tuve moitas, sabe como está a pista do Chaelo? Aumentaron ya. Mire, xa repisou 10 centímetros. Aviso. Xa repisou, seguramente, os seus concelleiros ainda non saben, pois sí, xa repisou. Xa non pode subir un camión. E isto está feito de hai uns días. Non teño máis nada que decir, señor Muras. Recapacite. Ahora, cando cheguen a casa cada un de vosotros, pensen se están... Señor Franco, Vale.
pasa nada. Non me expulsou, Non está atento. É igual. Bueno, as preguntas xa están contestadas, pero había un robo que era que, bueno, hai días en que a praia de Furnas estaba pechada porque houve un desprendemento, o desprendemento está recollidas as pedras, a ver, é unha zona moi sensible, aí tampouco non se pode facer ninguna actuación moi grande, pero a mellor non estaría demais que se señalizase o período de desprendemento, e bueno, que cando hai ese desprendemento, pues, que se actúe o máis rápido posible, como robo. E despois me gustaría añadir un par de preguntas con respecto ao escrito da Valedora do Pobo en canto á moción que presentamos polos danos do lobo. A Valedora contesta ao final que supervisa esta valedoría, supervisa actuacións concretas da administración, polo que sería preciso coñecer os casos destas axudas que, como indica vostedes, estarían a retrasar, que son as axudas que a Xunta lles dá aos gandeiros. Entón, me gustaría saber si se contestou, si se obtuvo esta información, si se lle contestou a valedora sobre estas axudas que se están retrasando, porque me consta que se están retrasando e, ademais, creo que os sindicatos agrarios aquí teñen listados das axudas e do tempo que se están retrasando. E, por outro lado, bueno, preguntaba Isabel Rego sobre o problema no Monte da Panda. En comisión se nos dixo que neste pleno se nos iba a explicar cal era a situación dese monte, en concreto da finca Bostelo. Entón, me gustaría saber se van a contestar neste pleno, nos van a explicar cal é o problema e cal é a solución que plantexa o Concello. Sí, empezamos por rodos. Sí. Moi ben. Le rogamos a DC, non vou facer como a señora Rego, porque nos menden de todas as parroquias, entón le rogamos que a decente limpe todas e cada unha das parroquias do noso mundo. Temos vecinos que entón non é de unha nin de dúas, por lo tanto faiga todo porque está todo por facer. Le rogamos tamén que se poñan en práctica lo que se solicitou por registro logo das reunións que mantivemos co texido asociativo do Concello de Ortigueira, que seguimos mantendo, e que se reúna o señor Cao, que eran o que demandaban moitos deles, para coñecelo polo menos. Me dicen que moitos deles non saben nin que era o Concelleiro de Cultura, entonces era bom pois, que o souperan ou que, bueno, debe estar despistado ese. paga vostede. Non, me reuní con varios, con moitos. Bueno, pois, entonces está despistado ese. Está claro que non lle colleron o mensaxe. No, Por vostede. Ben, que yo dixo. faiga eso e que se reúna o concelleiro con estas asociacións. E rogamos tamén que acondicione o campo de fútbol e as pistas deportivas da área deportiva de San Adrián. Se vai vostede por ali, estuvemos para a asociación e vimos un pouco como estaba aquelo e mete medo. Por lo tanto, sería bom que aquelo se fixera algo, porque está bastante deteriorado todo. E por último, o último rogo que vamos a facer ten que ver con hoxe. Le rogamos non volva a quitar a palabra legitimamente ao Grupo Popular. Deste modo, se iguala vostede aos dictadores que oprimen en silencio, os que non pensan como vostede. E eu estaba no meu dereito de solicitar unha información que vostede me negou e que oí neste pleno. Por lo tanto, recapacite e non expulse, porque non me expulsa a mí, señor Muras, expulsa os veciños que confiaron no Grupo Popular. Eu entendo que vostede teña manía ao Grupo Popular, pero estamos no noso dereito de fiscalizar ao goberno e o vamos a seguir facendo, que non lle quepa dúda a ninguén, e pediremos a información que sabemos agora que existe e que non nos deron. Os robos xa estarían aí. As preguntas. Desde nada, decir que na comisión, que sabe que vostede que eu non vou, que van outros compañeros que son máis doctos que min nestes temas, dixo vostede, dixo o señor Cao que iba a contestar, como ben acaban de decir as compañeras, a pregunta do Monte Panda. Eu lle traigo unhas preguntas que me mandaron os veciños, as dúas partes, e bueno, tamén falei cos técnicos e demás. Foi así, non? Foi así. No, la pregunta se le dijo que metieran la pregunta tal cual se hizo. ¿Qué pregunta?
No, preguntasteis. en comisión dijimos que traíamos varias preguntas. Sí, Y se si os dije, varias preguntas. escucha, Estoy hablando yo. no, un momento, escucha. Ah, claro. Vale, pues habla tú. No, habla tú. No, Es que estás diciendo que una cosa que A no ver, es la verdad. vamos a ver. No es la Porque sí verdad. está claro que no se va a contestar ninguna pregunta en este Entonces, pleno. En la comisión, Se en la toma, comisión lo que se se dijo. toma nota de las preguntas y se contestan No, las en la preguntas que comisión, sean. a ver, Vale, espera, que hable, claro. A ver, en la comisión lo que se dijo fue, vosotros planteasteis unas preguntas, o ibais a plantear unas preguntas. Eso es otra La secretaria os dijo, si queréis que se traiga la pregunta tal cual vosotros la hacéis, la pasáis por escrito, que así se transcribe tal cual vosotros queréis que se haga la pregunta. Se os dijo, y tú traías un papel y te dijimos, dale el papel, que ya lo... Y dijiste, no, este papel no se lo puedo dar. Claro, vamos a ver, se le Y dijo. tú mismo quedaste de meter las preguntas No es verdad. por escrito. No es verdad. ¿Como no es verdad? Por favor. No es verdad. A ver. No es Por así. favor, por favor. Sí que fue así. No, Totalmente A ver, sí, Cao, por favor. Ponga un pouco de orden, ¿Puedo hablar yo ahora? ¿Puedo hablar yo A ahora? ver, ya está. A ver, ¿Puedo ya está. hablar yo ahora? El tema es el siguiente. ¿Puedo hablar? No, Se- el tema hoy es el se- siguiente. ¿Puedo hablar yo ahora? No, espera un momento, hablarlo fuera. El tema es... Sí, en la taberna. Lo hablamos en la taberna, si ve que tal. Bueno, Pero ¿qué preferís? Se ¿Aclarar presentaba esto? o por registro A ver. o se traían al Monty, pleno. no te di... Pero si la traes al pleno, no se contesta, no se contesta. Vale, pero no las contestéis Levantamos la hoy. sesión. Claro, no las contestéis Se hoy. levanta la sesión. Ya son las preguntas. Pero él está diciendo que las vamos a contestar hoy. Pero Vamos es a que ver. nadie pide que las Cao. contesten hoy. Ya Nadie está. pide eso. Ya, nos vamos. Tiene la palabra Valentín y ya está. Si no levantamos la sesión, se acabó el pleno. Entendemos las cosas. Y otra cosa, las preguntas se toma nota aquí, Claro. se mira cómo está todo en el ayuntamiento y se responde lo que hay, la verdad. En el siguiente pleno. Bien. Y ya está, Claro, no hay más. No hay problema. Vale. Entonces, las preguntas, por favor, Valentín. No se dijo eso. Claro que no. lle faigo as preguntas. No, joder. Bueno, ya. Venga. Sí, Valentín. É coñecedor primeira pregunta, é coñecedor do estado de situación do Monte Panda 2 da parroquia de Besos neste concello? Segunda pregunta, se pode promover un deslinde de todas as parcelas que pertencen ao Monte Panda aportando a documentación que obra no poder dos veciños que a teñen? Terceira, están fora do inventario municipal as fincas que judicialmente ganaron os veciños? Cuarta, o Monte Panda consta dentro do inventario municipal? Sexta, expulsáronse veciños sin consenso algún destas parcelas? 6. Se están invadindo a propiedade municipal sin que se tomen medidas. Hai arrendatarios sin procedemento legal? 6. Podría dar contestación aos veciños que en fecha 3 del 12 del 20 solicitaron que se comunique al propietario de la vivienda colindante a la suya el solucionar el estado ruinoso y calamitoso de la vivienda que tiene anexa y que le provoca humedades? Do 3 do 12 do 2020. Pero, ¿qué vivienda? Unha vivienda pues, que hai aquí en Motriego. No, isto non ten que ver con eso. Vale, bueno, me decís que vivienda es porque ahí no Vale, está por registro, xa lle enseñamos o documento para que o teña vostede. No. Séptima, que cifra de período medio de pago se enviou ao Ministerio de Hacienda en fecha 12 ou 13, non o sei porque non teño esa documentación, por eso le pregunto, de maio do 2021. Que cifra de período medio de pago se enviou? 8. En fecha 12-13 de maio, non o sei, se envía informe ao Ministerio de Facenda no que o Concello emite ao Ministerio de Facenda a amortización total da débeda vai con cargo a fondos propios do Concello. Se dice isto ou se dice outra cousa? Novena, por que non dá notificación ao Ministerio e que responden estas dúas preguntas ao Grupo Popular? Por que cando lle demandamos esta información eu non a teño e outros grupos parece que sí que a teñen, cando nosotros pedimos todo o expediente? Décima, vostede e o seu goberno negaron o acceso de forma torticera a información do remitido o día 12 ou 13 do mes de maio do 2020 dende este Concello ao Ministerio de Facenda en Madrid. Nada máis, señor alcalde.
Bueno, tomamos nota de todas as preguntas, mírase, compróbase toda a información e dase unha contestación veraz. Moi ben. Bueno, moitas gracias a todos e... Gracias a vos.